Bos días, señoras e señores diputados, funcionarios públicos que nos acompañan, medios de comunicación. Imos dar comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación Provincial correspondente ao mes de xuño de 2025. Comezando polo primeiro punto do día, que é a aprobación se procede da acta de sesión celebrada o día 27 de maio do presente ano. Se hai algunha cuestión á acta. Non hai nada, pois entón sometemos a votación. Votamos. Votos emitidos 21, votos a favor 21, non hai votos en contra nin abstencións, queda aprobada, polo tanto, esta acta. Antes de nada, tamén creo que está telemáticamente o diputado don José Ángel. Teño que facer unha pregunta de rigor, a ver se mo pinchan. Non está? Bueno, pois cando se incorpore faremos a pregunta. Temos a ver se está en territorio nacional ou está no estranxeiro. Se está en territorio nacional pode participar, se non, non. Bien, continuamos co segundo punto, que é unha declaración institucional con motivo do Día Internacional do Orgullo LGTBI, que é un texto que propuxo a Federación Española de Municipios e Provincias e que asinaron os tres voceiros dos tres grupos da corporación. Por lo tanto, procedemos xa directamente a votala, non? Pois votamos. Votos emitidos 21, a favor 21, non hai votos en contra nin abstencións, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 3, que é unha proposta relativa da aprobación definitiva da actividade económica e do réxime xurídico do Centro de Atención a Persoas Maiores de Becerreá. Detamento da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levála ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñer a proposta, ten a palabra don Pablo Rivera. Moi bons días, señor presidente, señoras e señores deputados. Unha vez máis, traemos ao Pleno unha proposta fundamental para seguir avanzando na atención a maiores da nosa provincia. É a aprobación definitiva da actividade económica e do réxime xurídico do Centro de Atención a Persoas Maiores de Becerreá. Este proxecto, que nace dun claro obxectivo social, responde ás necesidades dun concello no que, como outros moitos, o envellecemento da poboación é un reto evidente e urxente. Dende a Diputación de Lugo, como teño dito en repetidas ocasións, asumimos competencias que non nos corresponden, que están claramente indicadas para que as asuma a Xunta de Galicia e o Partido Popular, pero que a nosa responsabilidade política fai que as consideremos imprescindibles para garantir que os nosos maiores reciban os cuidados e a atención que merecen. Por iso seguimos traballando co obxectivo de poñer en marcha este centro. Queremos deixar absolutamente claro que o noso compromiso é inquebrantable. Repito, o noso compromiso é absoluto. Pero vayamos ao fondo da cuestión. Señores do Partido Popular, a súa estrategia é clara. Non só non construen residencias, non só non crean prazas públicas en residencias, senón que neste mandato na Deputación de Lugo a súa gran decisión estratéxica como partido da oposición é organizar unha campaña de obstrución disfrazada de participación. Non sei se poden estar moi orgullosos deso. Revisemos os datos. 480 alegacións, que mirándoas en detalle, un elevado número desas alegacións son formularios tipos que vostedes repartiron como os cromos ao salir dun colexio, enviados dende Baralla, dende Cervantes, dende As Nogais e mesmo dende Lugo. Se unha fonda nesta cuestión, pois evidentemente un chega á conclusión de que isto non é participación,
que é unha sabotaxe orquestrada para atrasar deliberadamente un proxecto que mellorará a vida de centos de veciños. Comprenderán que con ese inxente número de alegacións están a retrasar conscientemente, e que non nos tea que o saiba, a súa apertura, porque hai que darlles trámite e hai que resolvelas. Polo que, da documentación que minuciosamente puiden revisar e obra no meu poder a día de hoxe, podo afirmar, sen medo a equivocarme, que o Partido Popular é un dos corresponsables dos retrasos ocasionados na posta en marcha deste centro. Se vostedes creran neste proxecto, se creran nos maiores, apoiaríano sen fisuras. E non o fan. Prefiren torpedealo, ralentizalo, porque no fondo, o que sí saben é que esta proposta garante un acceso igualitario, unha xestión eficiente, creación de riqueza e postos de traballo. E o curioso, repito, é que vostedes saben de sobra que todo isto que lles estou a relatar é verdade. Así que apelo unha vez máis a súa responsabilidade. Recoméndolles que deixen de instrumentalizar os nosos maiores, que non utilicen a demagoxia para encubrir o seu afán obstruccionista, porque os veciños de Becerreá queren a residencia. Así que pido que voten con conciencia pola dignidade dos nosos maiores, polo futuro digno para o Concello de Becerreá e, sobre todo, para haber materializado un proxecto que está ás portas de conseguirse. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Rivera. Por el Grupo Popular tiene la palabra don Antonio Mejide. Moitas gracias, presidente. Si me permite comezar saudando, evidentemente, e dando benvida de novo aos veciños de Becerreá que hoxe nos acompañan despois de un longo período de prohibición ou de veto ao acceso, e dar un saúdo tamén aos que estamos hoxe aquí, aos que están e tamén aos que non están, porque hoxe hai ausencias realmente chamativas. Non sei por que motivo se suceden, pero a verdade é que chama poderosamente a atención aos ausencias e os illós que son. Chama poderosamente a atención. O mellor é que corren as augas revoltas na provincia de Lugo para o Partido Socialista, igual que corrían revoltas polo Sil cando andaban vostedes de paseo por ali con Santos Cerdán. Hoxe demostran, señor Rivera, cal é o seu modelo, un modelo privatizador. Gostaríame saber que vai dicir o Bloque Nacionalista Galego de privatizar. Moito critican no Parlamento, moito critican alá por onde van, pero hoxe o que van a aprobar aquí definitivamente, ou van a tentar aprobar, porque os sillones lles poden generar un problema, é un modelo privatizador. Gostaríame que recoñecesen que hoxe demostran que o seu modelo é enganar. É enganar tamén porque aprobaron un convenio en decembro de 2016 con un compromiso de 5.400.000 euros e uns plazos para abrir unha residencia. E hoxe, casi en xullo de 2025, a residencia sigue pechada, seguimos sin ter, evidentemente, ese servicio para a comarca de Becerreá e siguen mentindo. Por tanto, é un modelo de engano. Firmaban papeliños, firmaban convenios, algúns dos diputados que hoxe están aquí, concretamente os dous que teño enfrente, xa andaban por aquela época. Vostede, presidente, e eu non estábamos, pero eles sí están incumplindo cos veciños de Becerreá. Firmaron prazos que incumpliron e durante todos estes anos fixeron unha serie de piruetas políticas complicadas. Hoxe estamos ante unha delas tamén. Piruetas políticas complicadas como, ter unha residencia pechada a cal xa se devolveron todas as liquidacións, garantías e avais de que nesa fixeron. Piruetas complicadas como manter pechada por capricho político unha residencia que poderían estar disfrutando 140 familias para conciliar e que podería xerar dúcias e dúcias de postos de traballo nunha comarca que realmente as necesita. Piruetas complicadas como desatender as 2.666 sinaturas que pedían a apertura durante este tempo, as concentracións, as manifestacións constantes que exixían esa apertura e todas as proposicións ou propostas políticas que falamos neste pleno. Miren, se teñen líos dentro do Partido Socialista, amáñenos entre vostedes, pero a comarca de Becerreá e os veciños de Becerreá, sobre todo, non lles teñen culpa.
Non lles teñen culpa, non teñen culpa de que lle queiran máis ou de que lle queiran menos o que foi o seu compañeiro político. Non sei se ese é o motivo. Non lles teñen culpa dos problemas internos que hoxe escenifican hoxe aquí. Non lles teñen culpa. Do que sí que vostedes teñen culpa é de que esa residencia siga pechada en Becerreá polo seu capricho político do presidente Tomé, polo capricho político dos deputados que hoxe están sentados aquí, incluídos o Bloque Nacionalista Galego. Así que se teñen líos, amañeno na casa entre vostedes, pero non llo fagan pagar a provincia de Lugo, ou non fagan pagar a provincia de Lugo as súas guerras internas, os seus complexos, os seus medos e as súas inseguridades. Hoxe queren aprobar aquí unha memoria que o que fai é acrecentar a desigualdade nesta provincia. Pretenden que un veciño de Becerreá ou da súa comarca pague un 60% máis por unha plaza de residencia que se se fai uns kilómetros máis adiante pola A6 hacia Pedrafita ou un pouco hacia a montaña hacia Navia. Queren crear veciños de primeira e veciños de segunda nesta provincia. E nós, dende o Partido Popular, non o imos permitir, porque non imos a permitir que poidan desatender e desoír as 480 alegacións que se presentaron a este documento, que as desoíron, que as desatenderon, que as rexeitaron sin ningún tipo de criterio nin normativa. O que non imos a permitir, evidentemente, é que non se garanta que este centro deu un servicio de primeiro nivel ao mesmo precio que o resto da rede da Diputación. O que non imos a permitir, evidentemente, señor Rivera, é que xeren cidadáns de primeira e de segunda nesta provincia. Eso non se pode permitir. Eso non se pode permitir. E se o queren, apróbenlo entre vostedes, se é que son capaces, porque polo que vexo non son capaces nin de quedar xuntos unha mañá ás 11 para vir a un pleno da Diputación Provincial. Gracias, señora Mejide. Polo BNG, ten agora a palabra don Efrén Castro. Moi bo día, señoras e señores diputados, prensa e público que nos acompaña. Ben, eu, señora Meixide, teño dito moitas veces, non me gusta dicir que minte, pero cando menos non é moi concreto nas súas explicacións. Si alguén creeu dende sempre que a comarca de Becerreá merecía unha residencia de atención a persoas maiores, é o BNG, porque de feito estivo riba da mesa naquele bipartito a construción dunha residencia. Mire onde vai, mira xe hai anos que podía haber unha residencia en Becerreá. E nin o actual alcalde, nin despois o goberno do Partido Popular tiraron para adiante ese proxecto. Será que, tendo as competencias, non lle parecía que puderan habelos. E despois, tendo as competencias e o orzamento para facelo e quen a tiña que promover era a Xunta de Galiza, vostedes non fixeron nada. Nada. Cero. E a día de hoxe, que leva feito o Partido Popular para que haxa unha residencia en Becerreá? Cero. Cero. Eu non vin nin o presidente, nin a conselleira ofrecerse a colaborar, a propoñer algo. Cero. Con todas as competencias. E veñen aquí hoxe vostedes a dar leccións. E despois, nova doble cara do Partido Popular, claro, as alegacións, se son os técnicos desta casa quen as contestan, os técnicos son malísimos. Non é nada novo que lle falten o respeto aos técnicos desta casa. Vostedes só respetan os técnicos que teñen baixo o seu control político, porque senón non se explica. Porque vostede neste pleno, con outros temas, ten tido unha postura completamente diferente, dicindo que a opinión dos técnicos é a que vale. Pero só lle vale se son os seus técnicos. E a min, xa lle dixen moitas veces, moléstame moito que menosprecien os técnicos das institucións que non gobernan vostedes. Porque o fan sempre. E despois de facer cero porque haxa unha residencia en Becerreá, o que están a facer é dilatar os plazos. Fixérono con a residencia de Ribadeo, fixérono con outras moitas, dilatando todo o que poden para que non se abran, e aquí están co mesmo modelo. Tratando de engañar a xente, aportando cero e retrasando todo o que podan para que poda haber un centro. E despois non lendo ben, porque minten tamén. Que dos prezos ni siquiera len ben o que dicen os informes. Polo tanto, señora Meixide, eu creo que lle debería dar vergonza estar dicindo a intervención que tivo cando Becerreá vai ter unha residencia de atención aos maiores a pesar
a pesar da nula ou do espás nas rodas que pon o Partido Popular para que esa residencia sea unha realidade. E esa é a única verdade. É unha verdade obxectiva, que quen ten as competencias non fixo nin fará nada para que haxa unha residencia en Becerreá, e esta Diputación vai abrir un centro de atención a maiores en Becerreá. Son realidades obxectivas. Así que esa é a realidade que teñen que saber os veciños. Vostedes seguirán mentindo, terxiversando, contando o que queiran, pero con competencias cero aporte, esta Diputación sin competencias vai abrir unha residencia en Becerreá. Muchas gracias, señor Castro. Señor Rivera, segundo turno. A ver, a min sí que me gustaría aclarar certos extremos aos que fai referencia o señor Ameijide. Fala de veto aos veciños. Pois mire, eu podolle aclarar que veto ningún. Incluso a propia Valedora do Pobo, como eles moi ben saberán, estou seguro que vostedes tamén, lle dá razón á Diputación. É lexítimo que cada un reivindique os seus dereitos, reclame o que pensa que é xusto, pero que non pode convertirse isto en un circo. Hai uns límites que non se poden sobrepasar. Tamén así se manifestou a propia presidenta do seu partido, a vicepresidenta do Parlamento, cando expulsou por un só día durante 6 meses os representantes de Somos Galego. Eu creo que o decoro non está reñido e creo que alimentar este tipo de comportamentos pois non é positivo para a institución e para a democracia. Dito isto, a pregunta que lle fago ao Partido Popular é: queren que se abra a residencia de Becerreá, sí ou non? Porque eu velos así tan preocupados agora, se non queren que se abra, se vostedes contribúen a fomentar que se presenten 480 alegacións, que sabemos que vostedes o repartiron en varios actos mentre estaban no Concello de Becerreá, pois saberán como a min que cantas máis alegacións se presente, que ademais son todas as mesmas, pero ainda así hai que contestalas unha a unha, e iso leva o seu tempo. Iso supón ter todo o equipo de benestar, a secretaría, a intervención, a respostar eso, e iso retrasa a súa apertura. Hoxe teñen unha oportunidade única de contribuir. Quero saber que é o que van a votar vostedes. Gustaríame sabelo, porque se realmente confiaran na súa apertura, apoiarían este proxecto. Falan vostedes de privatización. Pois miren, eu teño datos bastante obxectivos que desmontan esa demagoxia que vostedes din, porque a xestión indirecta que tanto critican é a que aplica a Xunta de Galicia en máis do 80% das residencias galegas. Máis do 80%, señora Meijide. Pero aquí eu lánzolle unha proposta. Eu garantízolle que imos implementar, inda que sea un modelo de xestión indirecta, un modelo innovador, que vai ser referente, que vai ser eficiente e que vai a someterse a controis estrictos. Se realmente lle importan os usuarios, voten a favor desta proposta para que ningún paso máis atrás, non perdamos máis tempo e deixense desta sabotaxe organizada. Tamén lle garantizo unha cousa, que vostedes omiten a memoria, a propia memoria de valoración e de estimación dos prezos, recolle claramente a posibilidade de que na mesma proporción co resto de residencias os empadronados en Becerreá teñan prezos similares. E dígolle máis, se incluso a Xunta e o Concello de Becerreá se implican, incluso poden ter prezos máis asequibles co do resto das nosas redes de residencias da Deputación de Lugo. Así que hoxe é o momento de demostrar co seu voto favorable se están a favor deste proxecto ou se non o están. Moitas gracias. Gracias, señor Rivera. Señora Meijide, segundo turno. Moitas gracias, presidente. Señor Castro, opinión dos técnicos non. Os técnicos non os metan nesto. Privatizar a residencia non é cousa dos técnicos, é unha decisión política do presidente e do seu grupo, e vostede como vicepresidente e do seu grupo, son un goberno. Decidiron políticamente privatizar ao 100% esta residencia, dándolle unha rendabilidade, según a memoria que vostedes aprobaron, de casi un 11% anual e uns beneficios netos, limpios, fora de todo gasto, de entre 220.000 e 357.000 euros anuales. Iso é o que aprobaron vostedes, señor Castro. Non se equivoque. E o prezo é tamén algo que se pode modificar, evidentemente, políticamente.
comprometendo, evidentemente, recursos desta Diputación, como se fai nas outras 9 residencias da rede. Por tanto, non enrede, señor Castro, que non é verdade. Señor Rivera, a pregunta, queren que se abra a residencia de Becerrea? Sí. Sí, rotundamente sí, queremos que se abra. Levamos moito tempo traballando e pelexando porque se abra. Nós e os veciños que hoxe nos acompañan e milleiros de veciños da comarca de Becerrea que tamén desexan o mesmo. Agora, tamén lle digo, chantaxes non, porque hoxe é un chantaxe o que nos quere facer. O que nos está pedindo é que lles digamos aos veciños de Becerrea que teñen que pagar un 60% máis por unha plaza da residencia que nas outras 9 residencias provinciais. Chantaxes non, señor Rivera. Apertura da residencia, sí. Chantaxes non. Non se equivoque, señor Rivera, non se equivoque. Dice que pode sair máis barato. Mire, tamén lle dixeron os veciños que iba a ser igual que o do resto da rede provincial. Tamén nos dixeron que iba a estar aberta xa fai varios anos. Tamén nos dixeron moitas outras cousas que despois incumpliron. Por tanto, teñenos que entender, non nos fiamos de vostedes. Non é por mal, eu non lle dixexo nada mal, nin sequera no persoal teño mala opinión de vostede, pero políticamente minten moito. Moito máis do que nos gustaría a calquera de nós. Por tanto, non nos pide que confiamos en vostede. Queren aprobar hoxe esta moción? Retolles a unha cousa. Por escrito, acepten todas as alegacións que presentaron os cidadáns de Becerrea. Acepten que a plaza coste exactamente o mesmo coas outras 9 residencias. Garantan ese precio. E non só eso, sino que poñan unha data de apertura xa para a residencia. E nos votaríamos a favor, por suposto, sin ningún tipo de problema. O que non nos poden pedir que firmemos outro cheque en blanco máis a un goberno que non para de mentirnos a todos e a todos. E debe ser tamén algo, o de mentir, debe ser tamén algo interno, porque polo que vexo debe haber máis xente a que lle mentiron e que non o levou nada ben. Polo que vexo, hoxe aquí xa yo digo, polas asistencias e, sobre todo, polas ausencias. Pídolles de novo que non hai veciños de primeira e de segunda, que o que queremos é a apertura da residencia xa, pero cos precios do resto das residencias, e que os líos do Partido Socialista os amañen na súa casa. Que nós, os veciños da provincia, o único que queremos é que a Diputación traballe para todos os veciños por igual, xusto o contrario que fan vostedes. Gracias, señora Mejide. Don Efrén. Ben, señora Mejide, non esperaba outra cousa, pero a verdade é que asume a realidade, porque da aportación cero e dos paus nas rodas do Partido Popular non os pudo desmentir. Non o pudo desmentir porque é verdade. É verdade que hai máis de 15 anos estaba arriba da mesa por un goberno da Xunta de Galiza facer unha residencia en Becerrea. É verdade que o actual alcalde non a quería e é verdade que o Partido Popular non a quixo. E é máis, é verdade que en todo este tempo, máis alá de facer paripés, mentir e tal, fixeron cero xestión. Porque eu digo, sendo así un pouco ben pensado, home, se o grupo provincial do Partido Popular lle interesara a residencia de Becerrea e as dos outros, home, pois ao mellor teñen algún contacto no goberno da Xunta, poden falar co presidente, ca conselleira e pedirlles que trate a Lugo con un pouco de decencia e que colabore en que haxa centros de atención a maiores. Pero non, eso non. Vostedes son cómplices do abandono do Partido Popular non só os maiores de Becerrea, sino de toda a provincia. E despois, home, que vostede fale dos beneficios das empresas concesionarias, home, co que fan ca sanidade pública, por poñer un exemplo, debería, xa se pon roxo cando minte, pero que non me extraña que se poña cando fala dos beneficios das concesionarias, e son os seus amigos. Se os que se dedican a ter residencias privadas son os amigos e os familiares do señor Feijóo e do Rueda. E ven agora aquí e que hai cousas que non lle quedan nada creíbles. Polo tanto, eu volvo a dicir o importante, porque o importante nesta vida é o que se fai. Predicar está moi ben para se van a misa, pero na política o importante é o que se fai. E vostedes, a aportación do Partido Popular á rede de residencias da provincia de Lugo é cero. E é cero tendo todas as competencias e tendo os orzamentos para facelo. E non contentos con non colaborar, o que fan é poñer paus nas rodas, porque non é este o único caso onde van poñer paus nas rodas. Xa en outras alargaron todos os procesos que dependían da Xunta de Galicia para que as residencias foran a realidade. Así que, demagoxas do Partido Popular xa non lles compra casi ninguén. Así que, si vai haber unha residencia en Becerrea é gracias ao goberno da Diputación e a pesar das políticas do Partido Popular.
Moitas gracias, señora Fren. Turno de peche. Señor Rivera. Bueno, eu intentei convencelos con argumentos. Eu entendo que ao mellor non se fíe da miña palabra, pero o que si lle pido é que se fíe da palabra dos informes técnicos que están nesa comisión de estudio, donde claramente se di que os empadronados en BCRA, na mesma proporción co resto das residencias, van a ter prezos moi parecidos ou similares aos que hai nas outras residencias da rede. E máis, o precio desas estimacións non vai ser o precio final. Sabeo como a min, se non pregunto ao alcalde de Castro de Rei, a alcaldesa de Paradela, ese precio vaise determinar despois na licitación, co cal vai ser máis baixo do que se pon nesas estimacións, saben? Polo tanto, eu creo que hoxe teñen unha oportunidade única de sumarse á apertura dese centro de BCRA. Creo que lle tendo a mão a que voten que sí, con ese compromiso que ademais está por escrito nesa memoria de que os prezos para os empadronados en BCRA van a ser iguais. Solicito ese voto favorable tamén do Partido Popular. Gracias. Gracias, señor Rivera. Por rematado o debate, sometemos a votación. Votamos. Perdón. Sí. Ahora está en pantalla don José Ángel. Tengo que facer unha pregunta. ¿Está usted en territorio nacional ou non? Hola, bo día. Sí que estou en territorio nacional. Vale, moi ben. Entón pode participar do pleno. Sometemos entonces a votación. Votamos. Votos emitidos 21, máis un voto telemático, a favor 10, en contra 11 e o voto telemático 12, por tanto queda rexeitada a proposta. Pasamos ao punto número 4, que é unha proposta de adopción da medida do Plan Económico Financiero 2025-2026. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Economía, Recaudación, Facenda Especial de Contas, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Demetrio Salgueiro Rapa, don Luís Fernández Guitián e don Francisco Javier Balado Teijeiro, membros do Grupo Provincial Popular, acorde informar favorablemente a proposta presentada e levála ao pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. En principio, nadie me comunicou que... Bueno, por tanto, non hai debate. Sometemos, entonces, a votación. Votamos. Votos emitidos 21, máis un voto telemático, a favor 10, non hai votos en contra, hai 11 abstencións máis unha telemática 12, queda, por tanto, aprobada o Plan Económico Financiero. Punto número 5, proposta de Goberno en contra da inxerencia política da Xunta nos centros de ensino. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa dos Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, membros do Grupo Provincial Popular, acorde dictaminar favorablemente a proposta presentada e levála ao pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Para expoñernos a esta proposta de Goberno, ten a palabra a dona Iria Castro. Gracias, presidente. Bo día a todos e todas, prensa, asistentes, compañeros e compañeras deputadas. O venres 13 de xuño erguíamonos ca nova resolución da Dirección Xeral de Ordenación e Innovación Educativa con instrucións para o desenvolvemento das ensinanzas de educación infantil, primaria, secundaria, obrigatoria e bacharelato para o curso 25-26 e non eran precisamente boas novas. O venres 13 nunca trouxo bos presaxos e este non ia ser menos. Esta publicación do DOGA non trae nin máis nin menos que o intervencionismo máis escalofriante que vimos ata agora. O control das actividades complementarias que se fan nos centros e as colaboracións externas. Ou o que é o mesmo, o control absoluto da escola pública que é patrimonio de todas e de todos. E leo directamente do DOGA. Todas as actividades complementarias deberán figurar na programación xeral anual e, de ser o caso, de xeito moi excepcional, baixo premisas de motivación e coherencia co currículo poderán realizarse actividades complementarias sobrevindas sempre cando sexan aprobadas polo equipo directivo, se dé a conta delas ao Consello Escolar e a Inspección Educativa.
Ou o que é o mesmo, a Consellería busca unha excusa para poder denegar calquera actividade que non sexa do seu agrado ou ben desautorizando ao comezo ou alegando que non hai motivos excepcionais para incorporala á programación xeral anual. En primeiro lugar, estas instruccións non se someteron á consideración de representación sindical, tal e como se comprometera a Directora Xeral de Ordenación e Innovación Educativa o 6 de maio. E, en segundo lugar, os docentes xa incorporaban estes principios constitucionais, o fomento do pluralismo social e do pensamento crítico, ademais do respecto ás liberdades individuais, porque o profesorado é plenamente consciente das súas obrigas e os seus dereitos, entre os que está a liberdade de cátedra. Unha liberdade que vostedes, os eternos defensores das liberdades, prefiren non ter en conta porque o que queren é impoñer a súa ideoloxía. Ou é que ata agora se estaban facendo actividades perigosas non rexistradas? Son perigosas as visitas dentro do programa da Escola á Granxa? Son perigosas as visitas ao Museo Provincial? A mí o que me parece perigoso é que a Inspección Educativa dé a orde de retirar bandeiras palestinas de centros educativos. Aí está a diferencia entre liberdade e desenvolvemento do espírito crítico e adoutrinamento, que é o que quere facer o PP. A censura que quere impoñer o PP máis ultra dos últimos tempos o que non lle chega con censurar de forma brutal a CRTVG, senón que tamén quere impoñer a súa doutrina e unha única ideoloxía na nosa xuventude, a súa. O que se procura é a chamada neutralidade ideolóxica en actividades e colaboracións externas que o propio conselleiro identificou como visitas educativas ou charlas. Explíquenme que hai de perigoso en que as nenas e nenos coñezan a Pita de Mos. É perigoso que autores de poesía premiados visiten os colexios e lles falen a mocidade do orgullo de ser de aldea. O perigoso é que a Consellería é a primeira que fai ideoloxía. Analicemos a comparecencia do conselleiro de Educación, Román Rodríguez, para falar disto. Unha comparecencia política na que o foco mediático estivo nos cargos políticos da Consellería que comunicaron esta cuestión como a principal novidade. En lugar dunha simple cuestión burocrática dun documento que toda a comunidade educativa debe ter acceso. Isto é, sen dúbida, unha mensaxe de advertencia e control á dirección dos centros e ao profesorado. Román Rodríguez puxo en marcha o mecanismo de control ideolóxico do PP para empregar a inspección educativa como elemento de fiscalización e control do profesorado, en lugar de fomentar que a inspección sexa un traballo colaborativo para afrontar os desafíos educativos. Con esta modificación limitan a autonomía pedagóxica dos centros e ten que informar a inspección de todas as actividades complementarias e, de novo, obvian as leis máis recentes como a LOMLOE, que introduce o principal nesgo ideolóxico, e obvian artigos relevantes da actual Lei de Educación, como, por exemplo, o artigo 2, fins de educación e educación ao respecto de dereitos e liberdades fundamentais. Ademais, tiñan que mellorar o reforzo do docente na aula, pero aínda non comezaron os traballos de elaboración do protocolo de acoso ou do plan de igualdade para centros. En lugar diso, dan prioridade a un control ideolóxico. Para o PP, o prioritario é voltar 40 anos atrás. De feito, é a Lei Educativa de 1985 a que sinala este concepto de neutralidade ideolóxica. O que queren é volver á Lei de 1985, a LODE, unha lei educativa a que nunca se recorreu, nin sequera nos mandatos de Fraga dende 1989. Quen diría que votaríamos de menos a Fraga, xa que Fraga sería, hoxe en día, un exemplo de progresismo para o PP máis ultra de todos os tempos, que é o que vostedes están representando neste momento. Grazas. Moitas gracias, dona Iria. Por o Grupo Popular ten a palabra don Antonio Mejide. Moitas gracias, presidente. A súa proposta non ten desperdicio. Hoxe xa sobrepasan calquera fronteira ou barreira do sentido común ou da realidade, ou a verdade que non sei onde están metidos. Unha exposición de motivos na que nos dicen que hai un manual ou instrucción de organización con prácticas antidemocráticas e caciquís que intentan pasar o rodete da cintura. Falan de mordaza aos centros de ensino. Eu creo que non leron as instruccións. A mí parece un disparate xa o que están plantexando. Voulles ler así moi brevemente o manual sectario, o manual represivo, censor, antidemócrata da Consellería de Educación, este que vostedes dicen que é, vamos, como dixo, o intervencionismo máis escalofriante. Ostras. Ten 3 puntos, fundamentalmente. O primeiro é reforzar a autoridade do profesorado, e di, no exercicio das funcións directivas e organizativas docentes e de corrección disciplinaria, o profesorado ten a condición de autoridade pública e goza de protección recoñecida a tal condición por o ordenamento xurídico.
e pide aos centros que fomenten o respeto, a convivencia, a prevención de conflitos, a tolerancia cero contra as agresións e a presunción de velocidade. E pide á comunidade educativa cumprir as normas de organización e respetar e coñecer a labor dos docentes. Escalofriante. Eu quedei estupefacto en canto leín este documento. É fastidiado de ler, pero vou facerme forte e leerlle o terceiro punto. O segundo vou non dixer para o final. Tempo de lectura. Piden fomentar o hábito e o dominio da lectura de comunicación, desenvolver as competencias claves e potenciar estrategias de comprensión. E piden reservar entre 20 e 30 minutos de lectura cada día nas aulas. A verdade é que isto é para botarse a temblar, Isto é para ter medo. Pobres pequenos. Permitirlles ou intentar inculcarlles que lean. Dramático. Neutralidade ideolóxica, este é o punto clave, este é o problema. No, pero vamos a ver o problema. No, aquí sí que este sí que é peligroso, Este sí que é peligroso. As actividades complementarias forman parte do programa e deben estar orientadas a facilitar o desenvolvemento do currículum, a súa profundización e motivar as aprendizaxes. Programadas e distribuídas ao longo do curso escolar. Cuidado, aquí isto hai que ter cuidado. Recollidas na programación xeral anual, excepcionalmente poden incorporarse actividades sobrevidas coa aprobación do equipo directivo. Imagínese, que o director do centro teña que aprobar a programación do centro, imagínese. E dando conta ao Consello Escolar, é dicir, consultarlle ao Consello Escolar e aos pais o que se vai a facer no colegio. Isto é complicado, E a inspección educativa hai que dar conta, hai que darlle conta. Dar conta non é aprobar, é dar conta. Hai que saber ler. Isto é complicado, isto é censor, isto é preocupante. E que, ademais, ten que rexir os principios constitucionais garantindo unha neutralidade ideolóxica. Aquí sí que non, Neutralidade ideolóxica por o bloque non, caramba. No, isto sí que non pode ser. Isto, como dixo, escalofriante. Non vos pasou, cando lestes isto non vos deu... Eu empecé a temblar, cando acabei de lelo, Sí, no, o tema da neutralidade ideolóxica a min preocupoume moito, Claro, e como piden que o profesorado garanta isto? Pois garantindo a pluralidade e a neutralidade nas aulas, informando obxectivamente de maneira imparcial sobre a realidade e sobre as materias que imparten e promovendo o pensamento crítico no seu alumnado, fomentando as liberdades individuais e transmitindo valores constitucionais. Escalofriante. Eu non sigo porque non podo. Non podo seguir con isto, porque isto realmente, isto é propio probablemente o mellor de Venezuela, ou de Cuba, ou de regímenes que votan tanto en falta. Miren, eu creo que están absolutamente fora da realidade. Que lles moleste a día de hoxe que se cumpla cunha lei de 85 que dicen algo tan simple como que non se pode adoctrinar, que hai que apostar pola neutralidade. Pero vostedes quedáronse no 84. Pero non no 84 no ano, no 84 no libro. Leron ese libro de George Orwell? O mellor non, porque lles molestalles ese media hora que hai que dedicar cada día á lectura. Seguro que o presidente o conoce, porque é unha persona probablemente que non creo que suscriba todas as cousas que hoxe están dicindo aquí. Nese libro, George Orwell falaba dun país controlador no que había 4 ministerios que controlaban absolutamente todo. Era un deles o Ministerio da Información constantemente, que probablemente sexa o que vostedes queren controlar, absolutamente todo. Absolutamente todo. O que queren vostedes é adoctrinar. E iso é o que lles pretenden impedir. Que a CIGA está intentando intervir en todos e cada un dos centros educativos. Que vostedes queran adoctrinar os nosos fillos. Que vostedes queran, a través das aulas, controlar o pensamento dos máis pequenos. Deixen os máis pequenos estudiar, aprender, entender e despois decidir. E non adoctrinen. Gracias, señora Mejide. Dona Pilar, primeiro turno. Moi bo día a todos e a todas. A verdade é que, señora Mejide, escoitarlle ler ese folleto propagandístico cheo de dibuxos, pois a verdade é que nos sorprende, non? O que hai que ir un pouquiño máis ao fondo da cuestión. A min a verdade é que me preocupa profundamente que vostedes, que son eses que agora se levantan en aras da liberdade, só queren a liberdade cando a teñen controlada polo seu partido político. Ese é un verdadeiro problema e é o trasfondo tamén, tal vez, desta proposta que o único que pretende é denunciar unha inxerencia da Xunta de Galicia, unha clarísima intervención
para dotar dun control duplicado e exagerado sobre as actividades que se realizan dende as aulas. Intervindo esas actividades, vostedes falan de neutralidade ideolóxica. E isto non é neutralidade ideolóxica, iso é falso, señora Meijide. Isto é intervencionismo. Hai que chamarlle así. Unha inxerencia absoluta da Xunta de Galicia. Sabe por que o fan? Sabe o mellor camín. Para ter o control sobre esas actividades que se realizan dende os centros educativos. Para que? Para intentar neutralizar calquera crítica que xurda e que sexa perxudicial aos intereses políticos do Partido Popular e intentan controlalo ali dende onde gobernan, que neste caso é a Xunta. Vamos, que vostedes o único que intentan é limitar accións para evitar críticas ao Goberno Popular na Xunta de Galicia. Porque é evidente que a Xunta o fai para silenciar críticas dende o eido educativo, porque este anuncio fai na Xunta de Galicia cando o alumnado precisamente se pronuncia contra a imposición de Altri ou cando manifesta a súa disconformidade co xenocidio palestino ou coa situación da lingua galega no ensino, señora Meijide. Unha auténtica censura, na miña humilde opinión, a calquera manifestación que poda xurdir contraria aos intereses ideolóxicos do Partido Popular. E sei que non lles gusta escoitalo, pero é que non lle lo decimos nós, está lle lo dicindo a comunidade educativa, están o dicindo os expertos, ao igual que trae ese follete, eu diríalle que lea a prensa nacional e que vexa o que opinan expertos de todo o país sobre esta inxerencia da Xunta de Galicia, que nos está levando cara a cuestións como poden ser o PIN parental da extrema dereita, de Vox, ou as iniciativas de carácter semellante que se impulsan por líderes de extrema dereita a un e outro lado do Atlántico, como pode ser Bolsonaro ou Martín Le Pen. Mire, vostedes, hoxe estamos aquí enfrentándonos a unha serie de asuntos que xa viñeron antes a plenos desta Diputación, tales como negar, por parte do Partido Popular, os problemas reais de educación. Non queren falar do peche de especialidades, no ensino rural, tampouco queren falar dos problemas no transporte. O Partido Popular na Xunta mira para outro lado cando as familias lle reclaman profesores de apoio para nenos e nenas con necesidades educativas especiais. Non din nin media palabra sobre políticas educativas que contribúan ao uso da lingua galega entre os rapaces e rapazas, non queren escoitar aos pais que lles pediron que non se pechase, por exemplo, unha escola en Begonte, e nin falar de recuperar a gratuidade dos libros de texto. Todos estes temas, como lle digo, chegaron en reiteradas ocasións a este pleno. A verdade é que a resposta do Partido Popular sempre foi non. Entre esa negación ou a incapacidade ou a inacción dende a Xunta de Galicia en a que se moven vostedes, o Partido Popular, fronte a estes temas realmente trascendentales para o eido educativo da nosa terra. E agora, para tapar esa incapacidade, permítanme que lle lo diga así, para resolver os problemas reais, inventan un problema que non existe. Un problema que non existe e que inclúe nas instruccións educativas, así se chama o documento para o vindeiro curso 25-26, indicacións sobre a neutralidade ideolóxica das actividades que se celebren fora da programación xeral anual, informando ao mesmo tempo da necesidade de pasalas á inspección educativa. Mire, se algo levo aprendido no tempo que levo en política, que cando alguén di que non é de dereitas nin de esquerdas, sempre é de dereitas e a dereita da dereita. E as iniciativas sobre neutralidade ideolóxica suelen ser falsas. Sabe o que din os docentes sobre estes asuntos? Pois que os centros xa informaban aos consellos escolares. Algúns formamos parte deles e sabémolo, non hai necesidade de replicar. E limita, é o que din os centros educativos, a capacidade para responder con axilidade á actualidade social e de organizar actividades relacionadas co día a día desa actualidade. Se inventan o problema, sin que se teñan producido queixas ou situacións polémicas salientables, é porque algo queren agochar, e eu non teño ninguna dúbida de que é a súa absoluta incapacidade para xestionar, neste caso, a educación de Galicia. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Segundo turno, dona Iria. Grazas, presidente. Ben, cando a señora Meijide non ten argumentos, tira de vena cómica.
pero a verdade é que estamos aquí para debatir cousas moi serias. Eu casi, se quere falar comigo de outras cousas, falamos fora, pero aquí vimos a debatir cousas serias. Falaba a señora Meixide de Ler que a trouxe unha infografía, nin se leu o doga. A eso chegamos. E outra cousa, que fale vostede de adoctrinamento, cando os traballadores da TVG levan anos denunciando a censura na TVG, señora Meixide, para miralo antes de falar. Ben, voulle ler unha cousiña que a ver que lle parece a vostede. El nacionalismo fascista y excluyente del BNG y el nacionalsocialismo del PSDG ya tienen bandera ideal. Solo les falta el idioma. ¿Por qué no el árabe? Ahora outra cousiña sobre o deporte feminino en Estados Unidos. En general, las mujeres no muestran un interés especial en los deportes de equipo, aunque sí en realizar ejercicio físico. El absurdo más absoluto es que el gobierno federal de los Estados Unidos presione con la igualdad a las universidades para cumplir con ella cuando no dan el rendimiento. ¿Qué lle parecen estas afirmacións? Son políticas? Despréndese certo tufillo non respectar nin a Constitución española, nin a igualdade de oportunidades para homes e mulleres, nin desprezando a traballadores de servizos públicos, que non o lin, pero tamén hai para eles, e incluso desprezando a pluralidade de pensamento. Pois estas afirmacións foron publicadas polo Subdirector Xeral de Inspección e Avaliación do Sistema Educativo, un cargo político baixo o cal se fixo esta instrucción educativa do DOGA que vostede nin leu porque ten unha infografía. Pero entonces é que todo o anterior é certo. Agora xa nos encaixa que se intente aplicar esa neutralidade ideolóxica que vostede respecta e quedou en 85, cando as leis posteriores xa superan esa lei. A neutralidade ideolóxica nas aulas non é outra que isto, desprezo a liberdade de cátedra e, sobre todo, desprezo os dereitos humanos, xa que nos seus artigos este señor, que non vou mencionar, loa, sobre todo, a un partido político de extrema dereita que non nos respecta. E un cargo político así non pode continuar un minuto máis nesta responsabilidade. Non se pode permitir que a persoa responsable da coordinación das inspeccións provinciais e de controlar a marcha de educación neste país sexa unha persoa cunha ideoloxía incompatible ca defensa do ensino público galego. E, de novo, estes artigos non pertencen á esfera privada, non é unha conversa entre amiguetes. Non se pode defender, porque se o conselleiro di que respecta a liberdade de expresión, respectaría tamén o pluralismo. Pero, iso é o que queren transmitir desde este goberno? Está seguro de que queren ir por este camiño? Porque é o camezo dun camiño moi perigoso que non deberían transitar. Van prohibir as actividades de igualdade extraescolares, igual que eliminaron a materia de igualdade secundaria. Van ser tan intervencionistas e adoctrinadores que van impoñer un PIN parental como os seus socios de Vox noutros gobernos? Pois vannos a topar en fronte de todas estas decisións de imposición, porque sobre todo defendemos os servizos públicos e sobre todo unha escola libre de adoctrinamentos. Grazas. Gracias, dona Iria. Segundo turno, señor Mejide. Moitas gracias, presidente. Eu creo que teñen añoranza de outros regímenes, de outras zonas do mundo, ou incluso de épocas pretéritas, porque, de verdade, o que queren vivir neste mundo de Orwell do 1984. Eu creo que, non sei, bueno, vostedes saberán o que queren. Miren, traicionalles o subconsciente. De feito, a deputada socialista Pilar dixo que, claro, que intentábamos impedir as críticas, pero as críticas de quen? De pequenos de 7 anos, de 8 anos, de 6 anos. Pero que vamos a intentarnos impedir as críticas? Non, o que impedimos é que os dogmaticen. O que impedimos é que vostedes, a través dos seus tentáculos sindicais e políticos e toda esa rede intenten, de alguma maneira, teledirixir o pensamento dos máis pequenos. O único que se intenta é que nunha clase se dan as materias con independencia da ideoloxía do profesor. Que a ideoloxía do profesor está moi ben que a teña, pero cando sale das aulas, na súa casa, cos seus amigos, no bar ou cando vota nas eleccións. Pero na clase non ten por que dogmatizar a ningún alumno. É o único que se dice, que deixen aos pequenos aprender, que deixen aos pequenos pensar, que deixen aos pequenos acertar, equivocarse, que deixen aos pequenos que faguen e forman a súa opinión a través dos coñecementos que van adquirindo. E despois serán do Bloque, serán do PSOE ou serán do partido que sexa, pero que o sean por eles mesmos, non porque un profesor quere pensar por eles. Miren, eu no seu día tuven que vivir como a CIGA intentaba manipular aquí o Instituto Femenino desta cidade. Acórdome na época do Prestige, mentindo para que acudísemos ás manifestacións, precisamente membros da CIGA. Acórdome como se nos enganaba no colegio para acudir a concentracións independentistas, precisamente. Sin ir máis lonxe, outro día, falando con un amigo,
o seu pequeno de 7 anos, estaba cantando al trinón porque o seu profesor o enseñara na clase. Vostedes iso é o que creen nas aulas? Que un profesor ten que estar dicindo aos pequenos vamos a cantar al trinón? Isto é o que non se pode permitir. E iso é o máis contrario á neutralidade. Vostedes están facendo un exercicio como de espello. Creo que decía o señor Sánchez outro día no Congreso o complejo este do espello. Evidentemente, vostedes están acusando do que vostedes fan. É que vostedes están intentando empregar a CIGA, digo con nombres e apellidos, os seus profesores, as súas AMPAs, para intentar dogmatizar, manipular e intentar formar novas xeracións do bloque nacionalista galego. E iso non é así. Iso non é así. O que hai que ter nas aulas é a liberdade para que os pequenos aprendan a acertar, a equivocarse, pero que aprendan por eles mesmos. E vostedes parece que queren enseñarlles só o que lles apetece o bloque. E con nós non conten. Moitas gracias. Señora Porto, segundo turno. Benvida a Televisión de Galicia, este pleno. Facía moito tempo que non contábamos coa presencia deste medio de comunicación. É un auténtico placer contar con vostedes aquí. Miren, señores do Partido Popular, moito medo lle teñen vostedes á educación universal, libre e gratuita. Moito medo lle teñen á educación universal, libre e gratuita. E tal e como dixo a compañeira Iria, o único que están facendo con esta acción é tapar a ese subdirector que se excedeu no seu pronunciamento, debería de ter estado xa fora. Miren, a vostedes non lles debe de gustar que os centros educativos organicen actividades en torno á lingua, digo eu, porque intentan controlalo. Tampouco lles debe gustar que os mestres e mestras organicen cousas que fagan pensar o alumnado e que os axuden a converterse en cidadáns libres con capacidade de análise e xuicio sobre a realidade, máis alá das actividades teledirixidas e controladas que pretenden que se desenvolvan dende a Xunta de Galicia. Señores do Partido Popular, dame realmente pena ver que vostedes mercan a ideoloxía de Vox como un ensaio de cara a un goberno de coalición coa extrema dereita co que levan tempo soñando e anhelando e que xa materializaron nalgúnas comunidades. E isto sería como antesala do PIN parental ao que xa me referín antes que tanto lles gusta aos señores de Abascal. Para Vox, pero o que é grave, para vostedes tamén, para o Partido Popular, a liberdade de cátedra ten que ser reformulada no sentido que os profesores teñan liberdade completa para expoñer nas aulas argumentos que concorden cos que defende o Partido Popular. Esa é a súa idea de liberdade, o intervencionismo na liberdade de cátedra para os mestres e mestras do noso país. Así que, señores do Partido Popular, eu teño que pedirlles, unha vez máis, que abandonen os dogmas da extrema dereita, que se acheguen aos que practicaron nalgún outro tempo e, sobre todo, que esa neutralidade ideolóxica falsa non a apliquen a través dos centros de ensino galegos. E, como lles dixen antes, non o decimos nós, dende o Goberno da Deputación. Eu simplemente lles vou a ler o que di a profesora Laura Camargo, que non é galega nin desenvolve a súa actividade en Galicia, que di claramente la derecha está adoptando el credo de la ultraderecha global e lo asume. E tamén teño que decirlles o que din outros profesores, como poden ser este tipo de advertencias, as que fai a Xunta de Galicia, coinciden con el auge de la extrema derecha, con las prohibiciones de libros en las bibliotecas de Estados Unidos o de enseñar determinadas teorías ideológicas. Deixen que a xente se forme en liberdade e deixen que os mestres e mestras practiquen a súa profesión tamén con liberdade. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Turno de peche, Iria. Grazas, presidente. A señora Meixide na primeira intervención defendeu os profesores, na segunda xa cambiou e cargou contra eles. Eso señal de que non se entera de nada. Miren, defendemos unha escola libre de adoctrinamentos porque eu, e supoño que a maioría de deputados e deputadas que están aquí, somos fillos e fillas da escola pública e formounos para ter diferentes ideoloxías.
E o que procuran vostedes detrás desta patraña da neutralidade ideolóxica é o adoctrinamento, é a imposición, e iso non llo imos permitir. O ensino público serve para formar a todas as rapazas e rapaces que son o futuro deste país, para darlles as para voar e non que lle las corten dentro. Contra a censura, imos ser o dique de contención das súas políticas adoctrinadoras e imos seguir loitando por un ensino en galego que priorice a liberdade, a igualdade e o pensamento crítico. Moitas grazas. Gracias, dona Iria. Pois, rematado o debate, sometemos a votación esta proposta de Goberno en contra da inxerencia política da Xunta nos centros de ensino. Votamos. Votos emitidos 21, máis un voto telemático. A favor 10, en contra 11, máis un voto telemático 12. Queda, por tanto, rexeitada esta proposta. Pasamos ao punto número 6, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista reclamando á Xunta de Galicia que cumpra cos compromisos adquiridos e asuma o persoal sanitario das unidades de atención á drogodependencia. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e leválo ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para explicarnos a iniciativa ten a palabra a dona Pilar García Porto. Moitas gracias de novo, señor presidente. Temos que abordar de novo un tema que nos trae con certa preocupación, que é o eido da drogodependencia, a asistencia sanitaria nos centros de atención a drogodependentes. A situación das unidades de atención a drogodependentes é un exemplo claro deses rasgos negativos que ten o Partido Popular na Xunta de Galicia, incumplindo os acordos asinados, desprezando a tarefa dos concellos cunha total despreocupación polas necesidades sanitarias que temos todos os galegos e galegas. A Xunta de Galicia incumpre o acordo parlamentario de marzo de 2021 que instaba a incorporar os Sergas a este persoal, o persoal sanitario das unidades de atención á drogodependencia, e tamén incumpre o cronograma firmado no 2022 cos concellos. Pasaron xa 25 reunións, 10 longos anos de espera e os 13 concellos con unidades de atención á drogodependencia dos que a nosa provincia conta con 2, pois non ven ningún avance para que este persoal sexa asumido polos Sergas. Falta de capacidade da Xunta, pregúntolles eu, ou falta de vontade, señores do Partido Popular? Calquera das dúas respostas non os favorece. Calquera das dúas respostas é grave, porque a Xunta, unha vez máis, non dubida en cargar as costas dos concellos competencias impropias, non dubida en sobrecargar as facendas e a xestión local, todo con tal de non asumir as súas obrigas. E isto é negativo e é malo para os galegos e galegas, pero peor é que non se asuman realmente esas tarefas dende as unidades de atención á drogodependencia. No caso do persoal destas unidades, o panorama é o mesmo que estamos vivindo nos Sergas. Non se cubren baixas, non se cubren xubilacións, a incapacidade de xestión deixa totalmente en precario unha atención sanitaria tan delicada como é a da atención ás persoas que precisan atención en relación coa drogodependencia. E, dende logo, non queren asumir esta tarefa dende a Xunta. Mentras o Partido Popular incumplía os seus compromisos durante estes longos 10 anos de espera e máis de 25 reunións, as cifras, que é o que realmente nos debería de preocupar, en lugar de producirnos tanta risa, señora Meijide, as cifras que realmente nos deberían de preocupar é que as necesidades relacionadas con atención á drogodependencia non deixaron de medrar. O ano 2022 marcou un pico, con maior número de persoas en terapia por consumo de drogas, en concreto 14.809, segundo os datos oficiais. O maior dato dende o 2008. Dende 2008 ata o 2022, eses longos anos de espera trouxeron consigo as peores cifras. E un terzo destas persoas están a tratamento por consumo de heroína e un 28% por consumo de alcohol, mentras o consumo de cocaína non deixa de medrar no noso país. Eu poñolles un exemplo. Hai en Galicia
167.000 persoas cun patrón de consumo de alcohol considerado de risco. Só o 2,4% teñen conciencia diso e solicitan axuda. Siguen crendo vostedes que non é necesario que a Xunta de Galicia se preocupe e asuma o persoal destas unidades? Dende logo, non se pode deixar estes centros tal e como estiveron durante estes 10 anos, en absoluta situación precaria, sin psiquiatra, sin psicólogo, sin persoal de enfermería, solo pola incapacidade ou a falta de vontade do Sergas e, polo tanto, da Xunta de Galicia. E non chega con manter o que hai, xa non chega, iso é necesario mantelo, pero é que é necesario darlle un impulso para atender tamén a saúde mental. É importante facer un esforzo por mellorar a atención e a prevención da drogodependencia. Está medrando, como lles dixen, notablemente o consumo de cocaína neste país. E un exemplo actual da situación destes centros é que, por exemplo, os dous co que contamos na nosa provincia dan atención non só aos concellos onde están ubicados, o de Burela é para toda a comarca e o de Monforte de Lemos supera mesmo a provincia atendendo Chantada, Monforte e Valdeorras. Polo tanto, creemos que é necesario xa dunha vez que a Xunta de Galicia asuma estas competencias e, polo tanto, a xestión e o persoal sanitario destas unidades. Gracias. Moitas gracias, señora Porto. Por o grupo do BNG ten a palabra don Daniel García. Bo día a todas e a todos. Quero aproveitar a miña primeira intervención para incidir nos antecedentes co obxectivo de poñer en contexto a presente moción. Nos anos 80, as redes de contrabando de Galicia reconvertéronse a redes de narcotráfico e trouxeron consigo unha traxedia social. Foron centos de mozas e mozos os que se engancharon ao consumo de drogas e este aumentou exponencialmente, xurdindo unha enorme alarma social. Froito desa realidade, da presión social, do esforzo de afectados e afectadas e das súas familias, fundamentalmente foron as nais as que colleron as rendas para tratar de buscar unha solución para os seus fillos e fillas, obrigando as administracións públicas a tomar en serio o problema e comezar a implementar medidas. Deste xeito, no Congreso dos Deputados, aprobouse o Plan Estatal sobre Drogas en 1984. En Galiza, aprobouse o Plan Autonómico de Drogodependencias no ano seguinte, no ano 1985. Posteriormente, creouse o Comisionado do Plan Autonómico de Dependencia en 1993. Xa dende o inicio, o Plan Autonómico de Drogodependencias de Galicia priorizou a posta en marcha e o desenvolvemento dunha rede de atención ás drogodependencias, a implantación dun catálogo de programas de asistencia a través da creación do tecido de redes. No ano 2006, o Goberno bipartito BNG-PSOE na Xunta de Galicia crea a Subdirección Xeral de Saúde Mental e Drogodependencias e o Plan Estratéxico de Saúde Mental de Galicia para o período 2006-2011 para incluir a área de drogodependencias dentro do desenvolvemento organizativo dos servicios de saúde mental, que é onde ten que estar. Vostedes levan presumindo nestes últimos anos que a Xunta de Galicia creou unha subdirección de saúde mental que primeiro eliminaron e agora alardean que crean. Seguindo a secuencia cronolóxica, no 2007 publícase a orde que regula a integración funcional dos centros de alcoholismo e de atención ás drogodependentes non alcohólicos do Servizo Galego de Saúde. Escoitaron ben, no ano 2007 publicouse o decreto que regulaba a orde de integración funcional, onde se incluía a carteira de servicios e outra serie de cuestións. Pero no ano 2009 regresa o Partido Popular á Xunta de Galicia e milagrosamente todo comeza a cambiar cunha serie de decisións con Alberto Núñez Feijóo á cabeza. Ata entón, e dende 1986, todos os gobernos da Xunta de Galicia promoveran e mantiveran o traballo conxunto coas ONGs e cos concellos das 4 provincias para afrontar o problema das drogodependencias e das súas diferentes vertentes. No camiño desa rotura dese traballo conxunto, onde se levaba xa máis de 2 décadas traballando e a primeira decisión que tomou o goberno de Feijóo, ese magnífico xestor de servizos públicos, foi suprimir a Subdirección Xeral de Saúde Mental e Drogodependencias. A súa segunda gran decisión foi suprimir
o principal instrumento de interlocución, que era, ata 2009, a negociación dos concellos coa Xunta de Galicia a través dos convenios bilaterais anuais ligados a unha PIAF, un protocolo interno de actividade de financiamento. Chegou o Partido Popular e impuxo un convenio instrumental coa Federación Galega de Municipios sin contar a PIAF. Dixeron, para que imos manter unha regularidade orzamentaria? A consecuencia directa foi arquivar nun caixón o Plan de Saúde Mental aprobado para o período 2006-2011. Nunca máis se volveu saber del. Diante desta situación, dende o BNG trasladamos a nivel parlamentario galego novamente a proposta da Orde de Integración publicada en 2007. Que fixo o PP? Pois seguir votando en contra unha e outra vez, argumentando complexidades. En todos os orzamentos da Xunta dos últimos anos, dende o BNG, presentamos emendas para poder cubrir os gastos desta integración. E que fai o Partido Popular? Votar novamente en contra. Despois, o partido do non somos nós, pero vostedes, ante unha problemática tan importante, sempre votan en contra. A dotación das unidades de atención á drogodependencia é unha competencia da Xunta de Galicia, é unha cuestión sanitaria de primeiro grado. Así que, señores do Partido Popular, xa que vostedes o único que saben é votar en contra, asuman as súas responsabilidades. Nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias, don Daniel. Primeiro turno, señor Balado. Sí, gracias, presidente. Bon día a todos, presidente, deputados, deputadas e demais persoas que se atopan presentes nesta sala. Bueno, hai que recoñecer que os que propoñen a moción son un pouco oportunistas e interesados en relación con este proceso, porque este proceso xa está aberto. En ningún momento se dixo que a Xunta de Galicia non quixera asumir as unidades de atención á drogodependencia nos 13 concellos nos que hai. En ningún momento se dixo que non ten sentido votar a favor dunha proposta que está xa asumida por parte da Xunta de Galicia, está iniciada e xa se deron pasos importantes. Isto foi no ano 2022. E, en segundo lugar, porque este proceso non depende solamente da Xunta de Galicia, depende tamén de outra institución, que é a Federación Galega de Municipios e Provincias, e dos 13 concellos implicados, aos que vostedes evitan aludir en calquera momento. Vostedes na súa moción non falan para nada da FEGAM, non falan para nada dos 13 concellos, non falan para nada da necesidade de achega de información e de colaboración por parte destes 13 concellos, como se fora un proceso único no que a Xunta de Galicia toca unha tecla e xa está, xa se sume dentro do personal sanitario, así de sinxelo. E non é así de sinxelo, é dicir, a integración destas unidades municipais de atención á drogodependencia é un compromiso da Xunta, vamos dicir iso en primeiro lugar, está asumido dende o ano 2022, e a Xunta pois xa deu pasos para cumplilo. Agora ben, isto require da máxima colaboración institucional, como decimos, da FEGAM e tamén de todos os concellos implicados. Pero polo de agora o que lles podemos dicir é que a Xunta de Galicia, algúns concellos, tivo que perseguilos literalmente para que lle achegasen a información necesaria para poder poñer en marcha este proceso. En agosto do ano 2024 acordouse a constitución dunhos grupos de traballo entre a Xunta e a Federación Galega de Municipios e Provincias para avanzar no proceso, e a FEGAM tardou 3 meses en comunicar aos seus representantes. Oiga, non creo eu que sexa tan difícil, sendo 13 concellos os que se van beneficiar da entrega desas unidades de atención á drogodependencia, aportar os datos. Será necesario esperar 3 meses? Eu creo que non é necesario se se quere colaborar e se de verdade eses concellos queren ceder á Xunta as unidades de atención á drogodependencia. Unha vez que a colaboración da FEGAM fixo posible constituir eses grupos de traballo entre a Xunta e a FEGAM, se puxo en marcha o proceso para recabar toda a información sobre o personal das unidades de atención á drogodependencia, sobre os seus inmobles e sobre os custos económicos. E, polo tanto, é o que lles queremos dicir. Este proceso non pode ser solventado ao mellor nun ano nin en 2, non se pode pedir iso. É dicir, dende que está asumido o compromiso por parte da Xunta de Galicia no ano 2022, que foi cando se asinou ese compromiso, non se pode pedir que nun ano ou en 2 se solvente o proceso, porque, como dicimos, ten connotacións xurídicas importantes e connotacións administrativas importantes. É sorprendente que o Partido Socialista de Lugo traiga a pleno unha iniciativa
que vai en contra dos propios acordos da Comisión de Integración das Unidades de Atención á Drogodependencia, nun novo intento de boicotear un proceso polo que, no fondo, nunca apostaron, pero nós xa sabemos que isto forma parte da filosofía política do Partido Socialista. A veces consiste en pedir actuacións á Xunta ou outra administración, cando eses procesos empezan a avanzar, poñer paus nas rodas para evitar que ese proceso avance e logo ter un motivo para criticar a administración, neste caso a Xunta de Galicia. Iso é o que están a facer vostedes ou o que fixeron algúns concellos neste proceso. Mentras tanto, a Xunta asina anualmente un convenio coa FEGAN pola que asume máis do 70% dos custes destas unidades de atención á drogodependencia. Nin a señora García Porto, nin o señor Daniel García manifestaron en ningún momento que a Xunta de Galicia asumira máis do 70% do coste destas unidades de atención á drogodependencia. Neste ano 2025, o coste foi de máis de 4 millóns de euros, que logo a Federación Galega de Municipios e Provincias reparte atendendo a criterios propios. Polo tanto, señores e señoras do Partido Popular e do Partido do Bloque Nacionalista Galego, digan a verdade. Non poden vir aquí a dicir que a Xunta se está a desentender dun asunto como este cando deu pasos importantes para poñelo en marcha. Non poden vir dicindo aquí que a Xunta deixa colgadas as unidades de atención á drogodependencia cando as financia económicamente na maior parte do seu custe, en máis do 70%, e non poden vir dicindo que non hai colaboración, porque a Xunta está a colaborar cos concellos na cobertura das prazas vacantes das unidades de atención á drogodependencia sempre que hai profesionais dispoñibles e dispostos a prestar asistencia. Polo tanto, vostedes teñen que ser conscientes desta realidade e non poden vir aquí a ningunear o traballo que se está a facer dende a Xunta de Galicia. Nada máis por esta primeira intervención. Gracias, señor Balado. Dona Pilar, segundo turno. Hai que ter unha paciencia, señor Balado, para escoitalo a usted, que de verdade. Primeiro, vou empezar polo final. Di que non decimos nada de que a Xunta asuma máis do 70%. A vostede leu o título da moción. Pedimoslle que asuma o persoal sanitario, señor Balado. Así de sinxelo. Hai máis mocións, máis formas de traballar, pero este título é claro. Pero non o fan, nin dotan do mesmo a estas unidades. E que digan vostedes que nós vimos aquí a traer algo cando o problema está solucionado despois de máis de 25 reunións, despois de 10 anos esperando a que a Xunta de Galicia se faga cargo destas unidades, despois de que fose a FEGAN non a Xunta de Galicia tal e como di vostede, falso, o que diminte, señor Balado, a que andivo detrás dos concellos foi a FEGAN, a que andivo detrás de 3 concellos en concreto, non lle vou dicir cales son, para que aportaran a documentación, que, por certo, está trasladada á Xunta de Galicia dende fai 2 anos, señor Balado. 2 anos fai que a Xunta de Galicia conta con esta documentación. E que diga vostede que nós vimos aquí a boicotear, non, mire, vimos a impulsar dunha vez por todas. Vimos a impulsar dunha vez por todas porque é unha necesidade social. Máis alá dos concellos é unha necesidade social que se traballe con estas unidades de atención á drogodependencia. E di vostede tamén que nós que somos oportunistas e interesados. Como que oportunistas e interesados se a Xunta de Galicia incumple? Primeiro, os concellos levan 10 anos asumindo estas unidades. Segundo, a Xunta de Galicia comprometeuse, non o fixo, e comprometeuse de momento en 2 clarísimas ocasións, cun acordo parlamentario no 2021 e cun cronograma que asinou no 2022 cos concellos. Estamos no 2025 e a Xunta de Galicia fai 2 anos que ten a documentación de todos os concellos remitida pola FEGAN. E seguimos igual, señor Balado, sin avanzar. Polo tanto, non nos diga que aquí nós estamos aproveitándonos dunha oportunidade, porque non é certo. É unha necesidade que a Xunta de Galicia, coas competencias que ten que asumir. Ten que asumir. Basta xa de cargar sobre os concellos. Basta xa de que vostedes cheguen aquí dicíndonos que isto tamén depende dos concellos e xa de paso de Pedro Sánchez. Señor Balado, oiga, para que están vostedes gobernando? Sirven para algo ou só para disparar balóns fora? Porque eu empezo a preguntarme con demasiada frecuencia para que sirven vostedes, concretamente os señores do Partido Popular, nesta provincia, cando non son capaces de darlle absolutamente traslado de ninguna cuestión ao seu goberno da Xunta de Galicia. A min coméntanme, algún dos seus, algún compañeiro seu, que o fan porque todos os que están aquí sentados queren trepar ou anelan algún carguiño. Espero que non sexa así, porque sería moi triste, señor Balado. Muchas gracias.
Señora Porto, don Daniel, segundo turno. Señor Balado, pero de verdade creen que o problema da atención ás drogodependencias pode seguir indefinidamente pendente de que o Partido Popular non asuma as súas responsabilidades? De que o Partido Popular non asuma a responsabilidade de dar atención a todos eses miles de galegos e galegas? Dinamitaron a prevención. Absolutamente, dinamitaron a prevención. Están aí os orzamentos da Xunta para que vayan comprobar como sacaron o orzamento da prevención dos concellos. Deixárono a cero. E foron baixando o orzamento tamén para as entidades. O señor Balado, é inasumible por parte dos concellos ter que afrontar o custo deste servizo. É unha competencia a todas luces impropia, como tantas outras que desde o Partido Popular dende a Xunta carga aos concellos. O que é moito máis grave que neste caso tan sensible como necesario. É que vostede é alcalde dun concello, debería ter un poquinho máis de sensibilidade. O pasado 19 de decembro de 2023, dentre os nosos compañeros do BNG de Burela, xa denunciaban a complexa situación pola que atravesa a unidade asistencial de drogodependencias ubicada en Burela e que dá servizo a toda a Mariña. Fixéronse eco dos moitos incumprimentos que a Xunta ten con estes centros asistenciais como o de Burela, que en Galiza son 17, dos cales 14 dependen dos concellos, sendo estes os que cargan coa obriga de dar un servicio que lle é impropio e moito máis cando é un servizo tan sensible como é unha UAD. Señor Balado, a Xunta debe cumprir co seu propio cronograma que lle propuxo aos directores destes centros para que este servicio sexa inserido no propio Servicio Galego de Saúde. Polo tanto, nós imos votar a favor desta iniciativa e sería bo que en algún momento foran capaces de darlle resposta a algún dos problemas sanitarios que ten a poboación do noso país. Porque, bueno, segundo coñecemos o pasado día 20 nos medios, para privatizar parte da xestión das historias clínicas dependentes da área sanitaria de Lugo, da Mariña e Monforte de Lemos, temos maleter 413 técnicos en listas de contratación si que espabilan e dotan dos recursos suficientes. Esa é a política do Partido Popular na defensa da sanidade pública do país. Quizais esa sexa a resposta a todas as preguntas. Moitas grazas. Moitas gracias, don Daniel. Señor Balado. Gracias, presidente. Señor García Porto, fallalle a cronoloxía, porque di vostede que levan 10 anos esperando cando sabe perfectamente que a Xunta asumiu estes compromisos no ano 2022. Logo, non se pode pedir que efectivamente se integrara o personal sanitario antes do ano 2022. Eu creo que é importante contextualizar a situación. En segundo lugar, isto non é un proceso pechado. En ningún momento a Xunta de Galicia dixo que non fose asumir o personal sanitario das unidades de atención á drogodependencia. En ningún momento dixo. Ve como vostede, cando foi interpelada, recoñeceu que houve 3 concellos que tardaron en aportar a documentación, frenando así ese proceso de entrega de documentación e ese proceso de transferencia. Ve como recoñeceu, pero ve como recoñeceu, porque efectivamente foi verdade. É así. O que pasa é que vostedes, nas mocións, contan o que lles parece. É dicir, a cuestión é poder utilizar un tema, un obxecto de debate, vir ao pleno, e votar pestes contra a Xunta de Galicia, porque se non hai ningún motivo para falar mal da Xunta de Galicia, de que van a falar? Si en todo ano aquí, nos plenos desta institución, só hai 2 importantes, cando se aproban os orzamentos e cando se aproba o plan único. No resto dos plenos, se non falan mal da Xunta de Galicia, con que encherían a orde do día? Eu non me imagino, e os alcaldes e alcaldesas que están situados aquí ao meu lado, tampouco se imaginan con que asuntos desta institución poderían encher as ordes do día. E en resposta, ou en relación a este asunto, volvendo ao obxecto do debate, como lle dicía antes, en ningún momento a Xunta de Galicia dixo que non quixera asumir o personal sanitario. E prova de que o quere asumir é que o proceso non está pechado. Outra prova de que o quere asumir é que está colaborando, que está financiando a través da FEGAN as unidades de atención á drogodependencia. Por lo tanto, non poden vir aquí vostedes ao pleno, e na súa moción, decir que a Xunta de Galicia se desentende da drogodependencia cando, para a Consellería de Sanidade, o tema da drogodependencia sempre foi e está a ser un tema complexo e un tema preocupante, porque senón non tería sentido que cada ano dote de máis orzamento
as unidades de atención á drogodependencia como está a facer nos últimos anos. E, en terceiro lugar, porque xa lle dixemos, e lle volvemos a reiterar, que é incuestionable a colaboración da Consellería de Sanidade coas unidades de atención á drogodependencia e cos concellos na cobertura das prazas vacantes de atención á drogodependencia sempre que teñen profesionais disponibles e dispostos a prestar asistencia. Se efectivamente a Xunta non quixera colaborar coas unidades de atención á drogodependencia, non tería estas 3 liñas de actuación que ten con elas. Polo tanto, señores e señoras do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, non lles podemos votar a favor unha moción coa que a Xunta de Galicia xa manifestou o seu acordo, a súa disposición e coa que está a colaborar, porque sería reiterativo volver a aprobar o que xa está aprobado e o que xa está encamiñado. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Balado. Turno de peche, señora Porto. Xa lle dicía que hai que ter algo de humor para aturalo a vostede nos seus intervencións, porque dicir aquí que a Xunta de Galicia ten acordo e disposición. 10 anos levan os concellos asumindo, señor Balado. 10 anos, non intente darlle a volta. 10 anos levan os concellos asumindo estas unidades en precario, porque a Xunta de Galicia non as asume dentro das súas competencias. Mire, no 2021 houve un acordo parlamentario. A Xunta de Galicia incumpliu-no. No 2022 asinou cos concellos. A Xunta de Galicia incumpliu novamente. Fai 2 anos que a FEGAN lle remitiu a totalidade, incluídos eses 3 concellos que levaban uns meses de retraso. Fai 2 anos que a FEGAN remitiu a totalidade da documentación. E a vontade da Xunta de Galicia, esa da que presume vostede, cal é? Porque, de momento, acción cero. E as unidades de cuidado e atención á drogodependencia en precario. Señor Balado, a necesidade é real. Moitas gracias, señora Porto. A ver, como teñen dúdas de datos, tanto os voceiros como a todos os diputados, lles vou a decir algún dato porque vivín en primeira persoa e poden contrastar coas actas. O compromiso da Xunta de Galicia ven do mandato 2015-2019. 2015-2019. Presidía a FEGAN o Alcuadro do Barco, don Alfredo, e vicepresidía don Alfonso Villares, daquelas alcalde de Cervo. E eu era membro da Comisión Executiva da FEGAN. E no ano 18 se constituíu unha comisión da que eu formei parte. E digo que foi antes do 19 porque eu xa a partir do 19 non volvín a formar parte da comisión da FEGAN, da Comisión Executiva da FEGAN. Así que foi no mandato 15 ao 19. E daquelas era conselleiro o actual alcalde de Baiona, o señor Almuiña. Era o conselleiro daquele entonces. Por tanto, para que teñan ustedes os datos, eso ven daquela época. E tampouco é verdad que se asumira todo o personal, só se asumía aqueles que tiñan categorías análogas nos Sergas. Por exemplo, as educadoras non pasaban aos Sergas, porque non ten os Sergas ninguna categoría homóloga. Si pasarían auxiliares, APS, en fin. Cando había categorías, digamos, máis ou menos iguales nos Sergas, sí. As categorías que non eran iguales nos Sergas non pasaban. Eso se tiñan que dar con eles os concellos. Iso é a realidade, iso é a verdade. E se non poden comprobar, cas actas, porque iso foi exactamente así. Eu mesmo estou na Consellería de Sanidade, nesas reunións que a constituiu, por certo, o que daquelas era o secretario general da Consellería, que a súa vez era o secretario do Concello de Baiona, naquele momento. Fíxese se eu estive aí en ese momento. Dito eso, para aclarar os datos, non para entrar en ningún debate, simplemente aclarar os datos, que poden ustedes contrastar coas actas, pois sometemos a votación esta proposta do Partido Socialista en relación cos centros de drogodependencias. Votamos. Votos emitidos 21, máis un voto telemático. Votos a favor 10. En contra 11, máis un voto telemático 12, non hai abstencións, queda, por tanto, rexeitada esta proposta. Pasamos
o punto número 7, que é unha proposta, unha moción do Grupo Provincial Socialista reclamando a Xunta de Galicia que se sume ao acordo de vivenda proposto polo Goberno na Conferencia de Presidentes. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castós Alvariño, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levar ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñernos a iniciativa, a señora voceira do Grupo Socialista, dona Pilar García Porto, ten a palabra. Gracias de novo, señor presidente. Bueno, a verdade é que o pasado 6 de maio os galegos e galegas temos que lamentarnos da aparición e da presencia de Alfonso Rueda nesa conferencia de presidentes ante a súa clara deixadez de funcións, incumplindo así a súa obriga fundamental de defender os galegos e as galegas e, polo tanto, os intereses do conxunto dos cidadáns desta comunidade autónoma. En lugar de ir a esa conferencia de presidentes autonómicos a escoitar, en primeiro lugar, as propostas do Goberno e tamén de outros homólogos e presentar as propias, pois fixo un papel, a verdade, bastante lamentable, na miña humilde opinión, porque se limitou a asistir como espectador, valga a redundancia, ese espectáculo que preparou a presidenta da Comunidade de Madrid e despois a repetir nas súas declaracións os argumentarios que preparou o seu partido dende Génova. En ningún momento lle vimos defender os intereses dos galegos e das galegas e antepuxo así os intereses, neste caso, do Partido Popular. Esa deixadez resulta especialmente grave no que fai a negación, a negativa de Galicia de sumarse ao plan de vivenda que propuxo o Goberno. Por qué? Porque é un plan que pretende mobilizar nada máis e nada menos que 7.000 millóns de euros adicionais, contando coa aportación das comunidades autónomas, algunhas, como é a nosa, pois con un claro fracaso na política de vivenda durante a última década, cando menos. Era un plan que contempla que o Estado faga unha aportación do 60% e a comunidade autónoma un 40%. Un plan que prevé a blindaxe da condición de vivenda pública de forma perenne para evitar que se acabe volvendo con elas ao mercado libre, acaben en fondos buitres e se perda a súa función social, que é o que debería de primar con este tipo de vivenda. Pero claro, os intereses do Partido Popular non están nesa liña de vivenda de protección social, non están na liña da vivenda pública. Polo tanto, hai que ter en conta tamén a gravidade na que estamos neste momento, xa que o acceso á vivenda está acadando en Galicia unha situación complexa para poder chegar a ela. É difícil entender como vai a xustificar o presidente da Xunta de Galicia esta negativa. Eu podo pensar que pode suceder por desexo expreso de fidelidade, de lealdade ao seu partido, ou que sexa por incompetencia ou incapacidade para xestionar a vivenda pública. A xestión da Xunta de Galicia que lle costa asumir unha achega de fondos basada nun ratio de reparto favorable, porque, como queira que sexa, o Partido Popular, o señor Rueda, rexeita entre 4.000 e 4.500 millóns de euros adicionais para poñer solución aos problemas do acceso da vivenda. A min a verdade é que me parece moi difícil poder explicarlle isto aos galegos e galegas, especialmente nunha situación como a que temos neste momento, no que na nosa comunidade autónoma, no rexistro de solicitude de vivenda protexida do Instituto Galego da Vivenda e Solo, hai inscritas alrededor de 20.000 persoas demandando vivenda. Isto sucede despois de 16 anos nos que o Partido Popular reduciu dun xeito drástico a construción de vivenda protexida. Pasouse de 3.000 vivendas ao ano que se construían antes da chegada de Feijóo a 500 vivendas ao ano durante os gobernos de Feijóo. Polo tanto, eu creo que non estamos para desperdiciar a oportunidade en Galicia, non estamos para renunciar a eses entre 4.000 e 4.500 millóns de euros e, cando menos, a Xunta de Galicia debería asumir a responsabilidade de intentar xestionalos e demostrar, se é que pode, que non é incapaz
a xestión. Debería facer eso en lugar de devolver fondos ao Estado. Por este motivo, é polo que nós, basicamente, lles pedimos que se sumen dende a Xunta de Galicia ese plan de vivenda que se presentou polo Goberno na Conferencia de Presidentes, que se impulsen os plans de construcción de vivenda protexida para recuperar alo menos as cifras do goberno do presidente Emilio Pérez Touriño, que estaban alrededor das 3.000 vivendas protexidas ano, e non quedarnos nestas cifras que son máis ben insignificantes. Que se impulsen tamén os plans de rehabilitación para axilizar a chegada deses fondos que permiten poñer no mercado de alugueiro vivendas que precisan reformas, e que dunha vez por todas se deseñen plans específicos de acceso á vivenda para colectivos como poden ser a mocidade, a poboación inmigrante, as familias de rendas baixas ou as persoas que precisan mobilidade laboral. Muchas gracias, señora Porto. Don Antonio Mejide, primeiro turno. Moitas gracias, presidente. Eu, sinceramente, creo que a veces viven nunha realidade paralela. Porque, precisamente, no caso de Galicia, eu creo que é un exemplo do que se está facendo en materia de vivenda actualmente. E o plan de vivenda ese do que falan, presentado polo goberno de Sánchez, deberon conocer vostedes, porque o resto dos presidentes autonómicos non tiveron ocasión de consultar realmente o que propoñía o goberno. Así que se falaba dunha colaboración dun 60% goberno e un 40% comunidades autónomas, pero sin decir que querían facer, nin como o iban a implementar. Falan de datos que eu creo que teñen na hemeroteca da imaginación, porque, claro, decir que Touriño facía 3.000 vivendas ao ano, a verdade é que eu non sei como contan, pero teñen unha maneira de contar cando menos curiosa, porque esas vivendas, se existen, serán en soños, porque non sei onde están. Serían vivendas imaginarias. O seu goberno anuncia, evidentemente, un plan, pero non concreta o que teñen pensado para facer. De feito, o señor Sánchez ten pouca fiabilidade, en xeral na vida, pero concretamente en materia de vivenda. 183.000 vivendas prometeu durante o seu mandato e a Galicia non veu ningunha. Non viñeron ningunha. Así que permítanos que desconfiemos en materia de vivenda e noutras cousas polo que estamos vendo tamén. E boa parte dos problemas de vivenda, pois precisamente son xerados polo Partido Socialista, por ese apoio, esa inseguridade constante que queren ofrecer a quen quere poñer a súa vivenda en réxime de alugueiro ou a quen quere mercar unha vivenda tanto para residir como para alquilar. Están xerando unha inseguridade moi complicada. Isto foi un anuncio de cara á galería, o que falaron na conferencia de presidentes, pero aínda así a Xunta xa lles dixo que sí, que estaba disposto a escuitar no minuto cero e abertos a negociar. De feito, como non había concreción, a propia conselleira enviou unha carta ao Ministerio para ter unha reunión e efectivamente xa se respostou o día 20 para convocar unha conferencia sectorial, a ver se ali dá máis datos do que se quere facer. Porque colaboración, sí. Ahora, que sometimento o que quera facer Pedro Sánchez, non. Non, porque en Galicia xa hai un plan de vivenda. Un plan de vivenda que no primeiro ano de mandato do presidente Rueda xa puxo en marcha a construción de 2.200 vivendas na comunidade autónoma. Vai a construir 4.000 durante todo o mandato, chegando ás 8.000 vivendas públicas na nosa comunidade. Os números de Touriño xa ven que non encaixan, porque se na actualidade hai 4.000, Touriño facía 3.000 ao ano, pois debo facer 3.000 e deitarse a dormir, porque non sei de onde lle salen os números. Pero, bueno, como minten máis que falan, pois tampouco vamos a deternos en ese detalle. Voluntad de acuerdo, toda, absolutamente todo. Pero, claro, é que o que nos piden no punto 1, tenemos que saber, para apoiar un plan de vivenda do Goberno do Estado, tenemos que saber que propón. Claro, sin saber que propón non se pode apoiar. Por tanto, entenderá que non podamos votar a favor dun punto que non sabemos que condiciones nos pon. O punto 2, que é equiparar o número de vivendas coas vivendas que o Goberno de Touriño facía cada ano, non nos pedirán que lle digamos ao presidente Rueda que construya menos do que está construindo. É dicir, o que nos piden na práctica é baixar o ritmo de execución de vivenda na comunidade autónoma. Entenderán que o punto 2 non podemos votalo porque suporía frenar a construción de vivenda pública, e iso supoño que non o queren. Será un error o mellor que tiveron. O punto 3, evidentemente,
e que xa se está facendo, impulsar plans de rehabilitación, sacáronse axudas para a rehabilitación para a vivenda para alugueiro, sacáronse axudas para rehabilitar todo tipo de inmobles, edificios, xa se está facendo. O punto 4, os planes de vivenda para colectivos específicos, pois mire, Lugo precisamente é a primeira cidade onde se vai a facer un inmoble específico para xóvenes, como exemplo. Como exemplo, quero dicir, faise facer un, aparte de varias promocións de vivenda pública que xa están, como ben sabe, contratadas, e aparte de outras que se licitaron incluso onte no Consello da Xunta, bueno, evidentemente vexo que descoñecen a realidade da vivenda profundamente. Estás apoiando tamén a adquisición de vivendas polos máis novos, complementando ese 20% que normalmente non suelen dar as entidades bancarias, complementando coa Xunta de Galicia a través dun aval da propia Xunta de Galicia. A Xunta está traballando, o presidente Roda está traballando, e en canto o Sánchez salga da súa mazmorra ou da súa cueva na que está escondido e diga en que consiste o plan de vivenda, pois podemos sentarnos e falar, pero mentres a verdade é que é complicado falar coa nada. Gracias, señora Mejide. Por o Grupo do BNG ten a palabra a dona Iria Castro. Grazas, presidente. Non é a primeira vez que falamos de vivenda neste pleno. En xaneiro, dende o BNG tamén trouxemos unha moción para garantir o acceso á vivenda cunha nova política social ambiciosa. E naquel momento, os señores de PP xa nos deixaron claro que o debate non é o seu forte e defender Galicia e os intereses dos galegos, pois tampouco. E vémolo claro nesta nova edición do rexeitamento sen sentido a este plan de vivenda proposto polo Goberno. Nos o que lles pedimos é que deixen de seguir o guión que lle marcan dende Génova e que acepten esta proposta presentada pola Conferencia de Presidentes e así triplicar o investimento destinado á vivenda pública. Estamos nun momento de emerxencia habitacional e as únicas políticas do PP son as propagandísticas. O plan de vivenda 2015-2020 marcaba como obxectivo 870 vivendas de promoción pública, construíronse 40 en 6 anos. Rehabilitaron 9 vivendas, cando o plan Rexurde apuntaba a 1.500 e en 2024 deixaron sen executar 127 millóns de euros. Este é o resumo dun PP que non ten proxecto para Galiza, só ten ocorrencias. Falaba agora o señor Mejide que en Lugo se van facer vivendas especificamente para a mocidade. Dígame vostede de verdade que persona adulta de 30-35 anos quere vivir nun cuarto compartindo cociña e sala de estar. Home, por favor. E tamén esta iniciativa, bueno, vímolo onte, salía onte no periódico, a iniciativa de rehabilitar a través do plan Rexurbe 2 vivendas na cidade de Lugo e 10 en Mondoñedo, cando o número de demandantes de vivenda protegida na provincia polo rexistro do Instituto Galego de Vivenda solo de máis de 1.000 persoas en xaneiro deste ano. Ese é o exemplo que dá Galiza en materia de vivenda. Pero que, ademais de non investir en vivenda protegida, leva unha década liquidándoa para que non sexa unha competencia para o mercado libre. En 2010 contábamos con 4.000 vivendas libres, 2.900 protegidas, un total dun 42% protegido. E nos seguintes anos, cando xa seguiu gobernando o PP, o porcentaxe de construción de vivendas protegidas caeu até un 0,30%, ou incluso un 0,06% construído en 2018, 2 vivendas. O interés que mostra a Xunta a construir máis vivenda protegida ven acompañado de cambios importantes para facer disto un negocio rendible para promotores. En 2021, a través da Lei de Simplificación Administrativa, modificaron a Lei de Vivenda para que os prezos máximos de venda e renda destes inmobles deixaran de regularse por unha normativa de desenvolvemento e pasaran a decidirse por acordo do Consello da Xunta. E a partir de aí houve unha suba de precios no 21, no 23 e no 24. Nos 2 últimos anos a suba acumulada dun 40% de media, o que é totalmente injustificable. O PP está colocando os prezos da vivenda protegida ao mesmo nivel que a vivenda no mercado libre. Unha vivenda protegida localizada nunha zona dun prezo máximo superior alcanza os 240.000 euros. E incluso unha vivenda de réxime especial dedicada a rendas máis baixas estaría en 203.000 euros. E con estes prezos xa se está dando o paradoxo de que hai vivenda protegida a un prezo superior ao do mercado. O feito de que se atopen vivendas protegidas cun maior prezo que as do mercado libre evidencia que o incremento de prezos non é por un aumento de custos de construcción, porque ninguén construe a perdas no mercado libre, senón que o PP da Xunta estira ao máximo a rendibilidade da vivenda protegida para aumentar os beneficios a empresas privadas, alimentando unha burbulla de prezos. Por iso a Xunta quere construir vivenda protegida en Lugo para que se poida vender a posteriori, para que os amigos sigan facendo negocio.
E ten razón que hai veces que utilizamos demasiado a Xunta cando non criticamos a Xunta per se, porque é unha administración, criticamos a mala xestión do PP. O PP na Xunta alimenta a especulación urbanística con recursos públicos. Hoxe en día a vivenda protexida é inaccesible para rendas máis baixas, xa que pode acadar un piso de 240.000 euros, unha cifra moi lonxe dunha unidade familiar cun tope salarial de 2,5 veces o IPREM. Unha familia cuns ingresos brutos de menos de 26.500 euros ten case imposible poder endebedarse para amortizar un piso de 203.000 euros en 20 anos, e menos unha persoa menor de 36 anos cos salarios que hai a día de hoxe. E por iso se aumentaron os indicadores do IPREM para poder solicitar vivendas. Na propaganda que fan din que incrementan os límites para que máis persoas poidan acceder. Non, súbenos para que haxa alguén que poida acceder a elas. Súbenos porque despois desta suba desproporcionada que lle acaban de meter as vivendas protexidas, quen cobre menos de 2,5 veces o IPREM non vai ter unha alternativa en vivenda protexida. E entre 2,5 e 3 igual hai quen teña sorte de poder acceder a ela. Toda a propaganda que se fai dende a Xunta non é para que máis persoas poidan acceder a ela. Están facendo que a vivenda pública sexa un negocio cada vez máis lucrativo a costa de reducir os sectores da poboación que poidan acceder a ela. E iso non é aceptable nin é ningún exemplo en materia de vivenda. Grazas. Moitas gracias, dona Iria. Segundo turno, dona Pilar. Ben, o Partido Popular non ten política de vivenda, señora Meijido. O Partido Popular ten propaganda sobre vivenda. Mire, a conselleira de Vivenda dicía en outubro que iba a rematar a legislatura con 8.000 vivendas públicas e 20.000 vivendas protegidas. Non é creíble, porque en 14 anos de goberno do anterior presidente da Xunta de Galicia só chegaron a poñer no mercado 7.633 vivendas protegidas en 14 anos. Que nos vai a creer? Pero é que a maiores deso, Feijóo prometía un pacto social pola vivenda 2021-2025 para mobilizar máis de 1.000 millóns de euros e beneficiar a 70.000 familias e nunca chegaron nin os millóns nin as vivendas a 70.000 familias. Polo tanto, vostedes non son creíbles, señor Ameijide, nesta materia. E que, ademais, a min hai unha cuestión que me sorprende, porque que lle dedican un esforzo tan grande a xustificar como negar o positivo que pode vir do Goberno do Estado para Galicia, que de verdad, se se dedicaran a traballar realmente, serían moitísimo máis productivos para esta terra. Mire, por segunda vez, ao igual que coa condonación da débeda, o Partido Popular rexeitou cartos para Galicia. Terían que explicar por qué. Por que o rexeitan? Con que criterio rexeitan os 4.000 millóns de euros extra que o Goberno propón para triplicar o investimento en vivenda en Galicia? Ou é que lles parece mal a idea de que a vivenda protexida conserve para sempre a súa condición de tal? Porque vostede di que non coñecen o que propón Pedro Sánchez, pero, sin embargo, hai tres cuestións claras que se propoñen dende o Goberno do Estado, que son as seguintes: máis financiación, en concreto para Galicia, entre 4.000 e 4.500 millóns máis de euros. Por outro lado, en segundo lugar, propón que as comunidades autónomas blinden de forma indefinida, eu creo que isto a vostedes non lles gusta, sinceramente, a calificación das vivendas con protección pública, que se blinde de forma indefinida, é dicir, que non pasen ao mercado libre, e non pasen os fondos buitre, e non pasen a ser especulación para os que máis teñen. E, por último, transparencia, señora Meijide. Fronte a ese monopolio da información que teñen os portais privados, que se crea unha base de datos públicos que permita que as administracións estatais e a cidadanía coñezan os precios reais de compra e venta ou alquiler nas súas localidades. A min quedoume meridianamente claro esas tres cuestións, que é o que non entenderon vostede. E, por outro lado, se o debate é tan estéril, as propostas de Pedro Sánchez son tan estériles como vostede di, e o único que fai é ofrecerlles cartos, por que din que non en Galicia? Señora Meijide, eu creo que teñen que empezar a explicar as cousas para que a cidadanía empece a ver e a entender por que os privan de dereitos fundamentais como é o acceso á vivenda. Moitas gracias, señora Porto. Señora Meijide, segundo turno. Explicar por qué é sinxelo. Eu creo que de pequena xa, bueno, por lo menos a min decíamos que cando un extraño te ofrece algo a cambio de nada, por lo menos pensa a ver que che ofrece. En este caso, claro,
o señor Sánchez, en primeiro lugar, é pouco de fiar, co cual xa é o primeiro motivo para estar recelosos do que calquera cousa que propoña. En segundo lugar, acabo de reconocer vostede mesma agora, é que non propuxo nada. Deu un titular con 3 subtítulos, pero o plan de vivenda estatal non existe. Non hai un documento no que poder consultar, non hai uns compromisos claros coas comunidades autónomas. E normalmente o señor Sánchez suele regalar pouco. Mais ben o que suele é condenar os seus socios. Regalaba postos de traballo ao seu irmão, prebendas á súa muller, os seus número 2, xa non vou dicir o que lle regalaba, pero entre outras cousas, pois, regaláballes piso. Non, falamos do que queira falar. Se non lle importa, estou no meu turno de debate. Non me interrompo, por favor. Falamos do que queira, pero se quere falar de Sánchez, falamos, porque Sánchez está escondido. Está escondido. O mellor o estar escondido non pode dicirnos cal é o maravilloso plan de vivenda que ten preparado. De vivenda sabe moito o Partido Socialista. De pagar vivendas para prostitutas. Sabe moito de pagar vivendas. Señora Meijide, non, que lle retire a palabra. Usted non está indo á cuestión. Aquí non estamos falando dunha moción de prostitutas, ni muchísimo menos. Un pouquiño de respeto, e en todo caso, eso xa o dicirán os xuíces. Porque vostedes, cando lle afectan os seus, todos teñen presunción de inocencia, cando lle afectan os demais e non hai condena, teñen o mesmo dereito que os vostedes. Por lo tanto, ciña o seu asunto. Digo o que considere, pero ciñendo o seu asunto. Ten a palabra. Supoño que non me tomará en consideración o tempo que se me restou. Evidentemente, isto hai que falalo, porque o Goberno do Estado, señor Tomé, non se alporice por eso, non se alporice, porque vostede pode falar o que queira. Mire, hinchouse a decir que iba a presentaros unha moción para pedir a dimisión da señora Candia e non está. Probablemente que sabía que non tiña o respaldo do seu partido para poder presentala, porque sabe que lle saliu caro incluso ese anuncio, sabe que lle saliu caro ese reto que intentou lanzar, e aos asientos vacíos tamén me refiro. Cando presenten un plan serio de vivenda, evidentemente sentémonos a falar, mentres eses regalos envenenados de Sánchez, cando se explique, cando salga da mazmorra, que non os explique e que diga realmente que quere facer, porque a Xunta, mentras Sánchez está escondido, está traballando. Máis de 2.200 vivendas construídas, bonificacións fiscais para quen queira poñer as vivendas en aluguer, estáse fomentando a rehabilitación, estáse fomentando a recuperación de todos eses esqueletos que hai en todos os municipios de Galicia, estáse incentivando por todas as medidas a posta a disposición de vivenda para os galegos, por suposto. E vai non seguir facendo a Xunta, cun investimento récord na historia de 240 millóns de euros anuais para a construción de vivenda pública. Eso vai non seguir facendo, señora Porto. Non teña ningún medo. Reto ya a vostede e o seu presidente nacional, cando salga dese recluimento voluntario no que está, a que tamén combata a ocupación ilegal de vivendas e a inqueocupación. Perdón, presidente, gracias por a... Gracias. Mire, voy a aclarar unha cousa, señora Meijide. A ver, hombre, a mí me dá pena, de verdad. Me dá pena. Porque, como non entende, manipula. Mire usted o que dixen eu. E o que dixen se vai cumplir. Porque este pleno xa estaba presentado desas iniciativas e dixen que iba a ser no de xullo. Pleno de xullo, haberá aquí esa moción para denunciar a manipulación dos anónimos que fixeran vostedes desde o Partido Popular e que trouxe as consecuencias que trouxe para a señora Suiza, que non foron nosas, foron dos propios xuíces que fixeron o que tiñen que facer, por moito que lles fastidie. E tamén é verdade que o señor marido da señora Suiza era dirixente do Partido Popular. E tamén é verdade que vostedes aplazaron a elección de senadores no Parlamento de Galicia para que salira o auto da Suiza e non poder ser elegido o señor Besteiro. Porque, senón, eso iría ao Supremo e, evidentemente, a señora Suiza non podía perjudicar durante 12 anos a moitas persoas e as institucións. Así que non se confunda nin manipule. Esa iniciativa, non se preocupe, esa iniciativa virá a pleno durante o mes de xullo, xa yo digo ahora mismo. E nada máis. Por lo tanto, claro, porque vostede manipula e minte. Entón, claro, non dixen eso. Nós xa tíamos presentado esas iniciativas. O pleno estaba convocado, por lo tanto, non há lugar. Non íamos a traer de urxencia, porque non é urxente. Podémoslo facer no mes de xullo. E vámoslo facer no mes de xullo, non se preocupe. Señora, Iria, ten a palabra. Dona Iria.
Grazas, presidente. Isto é o que lle importa ao señor Mejide a materia de vivenda que estamos debatindo. Mire, levan 15 anos dinamitando o traballo que fixo BNG na Consellería de Vivenda con Teresa Taboas ao fronte. E xa non é que se recortaron o investimento, é que, bueno, acabei de dicir unha cifra astronómica que se vai a investir, espero que así sexa e que non quede como quedaron en 2024 127 millóns sen executar. Pero que decíame antes, non é así, pero que traen ocorrencias. O de que decía eu, 50 vivendas de aloxamento compartido para menores de 36 anos en Montirón. Quen quere compartir piso con 35 anos, señora Mejide? É que se esa é a gran ocurrencia, están totalmente errados. E de todo o que estiven dicindo antes, de como a Xunta está facendo que suban os prezos da vivenda protegida, tampouco falou nada. Mire, ayer que presenta en Lugo el primer proyecto de Vipugal en Galicia, 145 viviendas nuevas en el barrio de Garabolos, para que los jóvenes menores de 36 años poidan comprala. Como a van comprar? Como van comprar se leva subindo un 40% nos últimos anos? Mire, cun soldo medio dos xóvenes de 18 a 25 anos é de 8.321 euros ao ano. Soldo medio de 26 a 36 son 17.550. E o soldo medio de 36 a 45 son 21.000 euros. Como se van a endevedar para pagar un piso de 240.000 euros? Que menor de 36 anos con este soldo se pode endevedar? Para quen fan vivenda protegida? Xa yo digo eu, non para xente de 18 a 36, fana para outra xente. E é moi fácil, cambien o guión, deixen de ser os ultras que lles di Génova que sexan e comecen a traballar pola cidadanía galega. E dende o BNG temos diversas propostas en materia de vivenda que nunca escoitan, porque o PP non traballa para a cidadanía, o PP traballa para as empresas, para os promotores, mentres que a xente nova sigue sen poder acceder a unha vivenda protegida porque as encarecen máis dun 40% nos últimos 3 anos. En primeiro lugar, o que hai que facer e o que propoñemos dende o BNG é garantir a perpetuidade da cualificación de toda a vivenda protegida para incrementar progresivamente o parque público e mantelo. E a nosa proposta inclúe tamén mobilización de inmobles baleiros. Son en Lugo hai 10.000 vivendas baleiras que poderían poñer a disposición para o alugueiro a un prezo taxado e dar seguridade xurídica aos arrendatarios. E fronte a ese modelo hostel que propoñen vostedes, que estou segura de que se falamos aí fora, a señora Mejide vaime dicir que el non querería ter vivido de 30 a 35 anos compartindo cociña como se fósemos aquí de Erasmus. Nós propoñemos solucións serias, limitar o prezo do alugueiro coa adopción de medidas claras para que a xente nova poida acceder a unha vivenda digna e emprender un proxecto de futuro e non beneficiar a quen adquira e alugue un edificio completo de vivendas. Quen pode mercar un edificio enteiro? Para quen fan estas axudas? Para fondos buitres ou para a mocidade? E o terceiro, ten que haber unha rede de protección social para que ninguén quede sen teito, poñer en marcha oficinas de vivenda para orientar a familias en risco de exclusión e poñer en marcha un programa de axudas de alugueiro para casos concretos e un plan contra a exclusión social. Grazas. Moitas gracias, dona Iria. E turno de peche, señora Pilar. Feijóo anunciaba, como lle dixen antes, 1.000 millóns de euros e 70.000 familias beneficiadas con vivendas. A actual conselleira anunciou 8.000 vivendas públicas e 20.000 vivendas protegidas e ainda esta semana se asinaron as actas para rematar coas antiguas xestures. Señora Mejide, a onde van vostedes? Basta xa de mentir. E despois teñen a descara, porque isto é un descaro absoluto, de rexeitar 4.000 millóns de euros extras que o Goberno propón para triplicar o investimento en vivenda. Rexéitanos. Nunca tanto veu do Estado para as comunidades autónomas, para as competencias compartidas, porque vivenda é unha competencia compartida, e vostedes directamente rexéitano para aplaudir a señora Ayuso, facendo o seguidismo de Feijóo. Home, eu, de verdad que entre isto e os 4.000 millóns de euros que renunciaron da quita, son menos 8.500 millóns en la cuenta de los gallegos. Moitas gracias. Moitas gracias, dona Pilar. Rematado o debate, sometemos a votación. Votamos, polo tanto. Votos emitidos 21, a favor, máis un voto telemático, 22, votos a favor 10, en contra 11, máis un voto telemático 12, non hai abstencións, queda rexeitada a proposta do Grupo Socialista. Pasamos ao punto número 8, que é unha moción do Grupo Provincial do BNG para solicitar á Xunta de Galicia as medidas urxentes necesarias para garantir o mantemento, conservación e rehabilitación do BIC das Pallozas do Piornedo. Dictamen da Comisión, por favor.
A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castos Alvariño, membros do Grupo Provincial Popular, acorde ditaminar favorablemente a proposta presentada e levála ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñernos a iniciativa ao conxunto do Pleno, ten a palabra don Daniel García. Moitas gracias, señor presidente. Traemos hoxe ao Pleno da Deputación Provincial unha moción para denunciar o abandono ao que o Goberno do Partido Popular ao fronte da Xunta de Galicia está sometendo a veciñanza do BIC das Pallozas de Piornedo e o uso demagóxico e hipócrita que se está a facer e que se está a dar desta dramática situación. No ano 2010, o Partido Popular decidiu suprimir a liña de axudas que o Instituto Galego de Vivenda e Solo adicaba ao mantemento e rehabilitación das pallozas. Iso supuxo un duro golpe para as persoas propietarias destas construcións tradicionais de orixe celta, especialmente para as pallozas de Piornedo, declaradas ben de interese cultural. As características das pallozas, especialmente o teito natural con palla de centeo, exixe dun importante traballo de conservación que resulta cada vez máis dificultoso no acceso aos materiais e a man de obra cualificada para poder mantelas en bo estado. Male as denuncias e sinais de alarma lanzadas pola veciñanza e as persoas propietarias tras o impacto directo da treboada Herminia na montaña de Lugo o pasado 26 de xaneiro, o Goberno galego non despuxo de ningún tipo de axuda para colaborar nos labores de recuperación cada vez máis custosos e máis complexos. Compre lembrar, para quen se esqueza, que o artigo 2 da Lei 5/2016 de Patrimonio Cultural de Galiza, en relación coas competencias e políticas sectoriais, establece que corresponde á Comunidade Autónoma a competencia exclusiva sobre o patrimonio cultural de Galiza. E sinala, pois, a Xunta como máxima responsable da súa salvagarda e titular exclusiva desta competencia. Neste sentido, dende o BNG, trasladamos unha iniciativa a nivel do Parlamento galego porque creemos que as actuacións non poden continuar a ser meros parches nin levarse a cabo cando o deterioro está moi avanzado, senón que compren medidas progresivas que garanten un estado de conservación óptimo ao longo de todo o ano e que teñan en conta a propia singularidade do cultivo do centeo, a malla, a elaboración dos colmos e as labores da conservación das estruturas inventariadas, os muros de pedra, os cangos e ripas de madeira de castaño, a consolidación dos teitos de palla, etc. As pallozas son un ben colectivo declarado BIC e, polo tanto, patrimonio colectivo do pobo galego, polo que a Xunta de Galicia é responsable da súa conservación. O Estado dunha gran parte do patrimonio material da montaña de Lugo é semellante ao caso do Piornedo. O mantemento destas construcións supón un gasto inasumible para moitas das persoas que viven na zona, o que conleva que algúns propietarios opten por cubrir a superficie do teito con chapas metálicas. Se non se aplican medidas de intervención pública, este patrimonio de todo o pobo galego ten un futuro marcado cara á desaparición por mor do seu contexto social e económico do territorio. Non valen despois sacar postais con os teitos do Piornedo nas campañas da Xunta de Galicia. Dende a área de rural da Vicepresidencia da Deputación de Lugo, levamos 2 anos desenvolvendo programas de apoio directo á veciñanza propietaria das pallozas no marco, acompañamento e desenvolvemento do tecido asociativo do noso rural, en colaboración directa co colectivo Teitos do Piornedo, asumindo competencias impropias, para poñer freo a esta sangría e tratar, cando menos, de asegurar unhas labores mínimas de mantemento anual, sufragando os custes do cultivo de cereal e do posterior reteitado. Queremos aproveitar a presente moción para denunciar a hipocresía do PP na xestión desta demanda veciñal, como en moitos outros casos aos que nos ten acostumado por desgraza. Despois da que a veciñanza de Piornedo tivese alcance mediático da súa situación de emerxencia polo impacto da borrasca Herminia ao metirse nun programa da Televisión de Galicia, o portavoz do PP de Cervantes, o portavoz tamén do PP na Deputación de Lugo e o representante do Goberno da Xunta de Lugo decidiron dar un paseo 4 días máis tarde pola aldea para peritar os danos nos tellados de palla. Ali, agardo que tivese ocasión, señora Mejide, que agora mesmo non está, de poder observar que as únicas actuacións de conservación e mantemento executados en 3 conxuntos, entre eles a Casa Museo do Sesto, dependen da asignación directa dunha colaboración da área de rural para tal fin.
Tiveron o valor de vender a bomba e platillo unha moción que representantes do PP registraron no Parlamento de Galicia e presentarán a proposta ao Consello de Cervantes e á Diputación para promover medidas específicas que garantan a preservación destes edificios emblemáticos cando dende o 2014 levan sen mover un dedo polas pallozas dende a asignatura do último convenio de colaboración entre as tres administracións, Concello, Diputación e Xunta. Nin sequera a palloza da Xunta de Galicia está ben conservada, porque, se non o saben, teñen unha palloza ali. Moitas grazas. Gracias, don Daniel. Por el Grupo Popular ten agora a palabra don Jesús Núñez. Gracias, señor presidente. Bos días a todas e a todos. Moi ben, as pallozas de Piornedo, evidentemente, son un símbolo tradicional galego, sendo testemunha importante da vida ancestral dos nosos antepasados. Representan unha forma de residir, de compartir, de ser parte da nosa terra e creo que todos, sobre todo os da zona da montaña, temos que reconocernos en eso. As construcións que hoxe nos ocupan teñen que ser unha mostra da colaboración entre as distintas administracións. Unha mostra de como traballando xuntas poder conseguir que a súa conservación prevaleza por riba de todo. Hai que ter en conta que as pallozas son de propiedade privada. Entón, eu creo que compre en calquera dos supostos contar sempre cos lexítimos propietarios. Lexítimos propietarios, evidentemente, tamén a Xunta de Galicia ten un, pero fundamental son os propietarios particulares do pobo de Piornedo. O segundo artigo 32 da Lei de Patrimonio Cultural claramente dice que o mantemento e conservación recae no propietario. De todas formas, pese a isto, a Xunta de Galicia tende a man porque entende que concurren circunstancias especiales. É certo que a última intervención se realizou no 2014 porque non houve unha emerxencia tan grave como a deste ano desde aquela fecha. Por certo, sí que se dedicou a axuda da Xunta de Galicia á conservación das pallozas, mentras que a parte da Deputación de Lugo se destinou, eu creo que, desde o meu punto de vista, eu fui un dos que fomos, según don Daniel, de paseo a Piornedo. Parece que nos ten que marcar o rotómetro de onde podemos ir e de onde non. Digo que a desafortunada, desde o meu punto de vista, a actuación da Deputación de Lugo na subvención dun alumeado que evidentemente non cumple a súa función baixo ninguna característica, é necesario o uso de linterna por parte dos veciños e calquer visitante para poder andar polo lugar. A colaboración da Xunta evidentemente non ten ningunha discusión, contribuiu ao largo de todos os anos á conservación e rehabilitación destas construcións. De feito, volvo a repetir, a Xunta de Galicia conta con unha palloza en Piornedo a pesar do que diga don Daniel, en perfecto estado de conservación. A Administración Autonómica nunca estivo de costas a necesidade de conservación do patrimonio etnográfico. A proba delo é a excursión visita, segundo don Daniel, desde o meu punto de vista, unha visita en un momento dado dun temporal importante que houve non só unha tormenta en un día concreto, senón que este inverno foi moi duro na montaña e a consecuencia deso evidentemente, hai desperfectos en algunhas das pallozas, en algún caso ben importantes, por certo. Tamén é certo que non é doado atopar teitadores por dúas dificultades importantes, porque cada vez se sembra menos centeo e porque cada vez hai menos personal especializado no tema. Sí que é certo que se vai solventando e por parte da Xunta tamén hai axudas, como vostede ben conoce, a través das diferentes programas de desenvolvemento rural para conquerir con un obxectivo concreto, como neste caso sería o cultivo do centeo para a conservación das pallozas, que son subvencionadas precisamente con este fin, digo. As iniciativas levadas a cabo hasta o día de hoxe, evidentemente, todas partiron do Partido Popular. O Partido Popular foi quen, a través do seu portavoz municipal do Partido Popular, que nos acompaña hoxe, por certo, que foi o primeiro que se interesou, creo recordar que 5 ou 6 días despois, en levar ao pleno do seu Concello unha moción que se aprobou por unanimidade
na cual se reflicte o sentido de todas as administracións e os propietarios poñerse de acordo, e eu creo que é o que debemos de facer, esperar a que eles se poñan de acordo, traballar, vamos dar un prudente plazo, polo menos antes do inverno, para se non son capaces criticalos. Tamén os portavoces, os parlamentarios do PP no Parlamento en Santiago presentaron unha PNL que está registrada e que está esperando a debatirse no Parlamento de Galicia, no que chegará o seu momento. Nada máis por esta primeira intervención. Gracias. Gracias, señor Núñez. Para o Grupo Socialista ten agora a palabra don Pablo Rivera. Bueno, moi bons días de novo. Despois de escutar o señor Núñez, quédame claro que, segundo a Lei de Patrimonio Cultural aprobada polo Partido Popular na Xunta de Galicia, a culpa do estado de conservación das pallozas é dos propietarios, a culpa de que as pallozas estén así, a pesar de ter atribuída a competencia na conservación do patrimonio cultural no Estatuto de Autonomía a Xunta de Galicia, é dos propietarios, e, claro, como non lle interesa moito, pois, como a responsabilidade claramente da Xunta de Galicia, a competencia, pois fan o de sempre, pedir colaboración de outras administracións. Isto xa é un clásico. A min isto xa me resulta tamén cansino a súa posición, non? Pero que é unha realidade que, despois de escoitalo, bueno, pois, sí, eu estou moi agradecido, eu non sei se foron de excursión ou non, de que lle enseñe o voceiro do Partido Popular a provincia, que lle enseñe Doiras, que lle enseñe a Luz 723, que une Doiras con Piedrafita, con Padornelo, que vexa como está, porque ainda pasei pouco por aí, esa non sacan foto, pero dá vergonza, sinceramente, é da Xunta, dá vergoña. Desbrócena, por o menos, desbrócena, e que cando vayan a Cervantes, pois era moi importante que pasen por o Piornedo, que o leven tamén. E, home, que a Xunta teña a súa palloza ben, gracias a Dios, tamén, que quere, que este sin teito. Sabe cal é a solución que dan? Falou vostede das danas e estas cousas que ora puxeron de moda, colleron medo, non me extraña, que aseguren as pallozas. Eso é o que dixo algún conselleiro, o propio Rueda, acerca de como hai que actuar con este tema das pallozas. Asegúrenas, paguen un bon seguro, despois xa lle cubrirá. Pois mire, non, isto non funciona así. O que fan vostedes é un auténtico crime patrimonial. Construcións únicas en Europa, un auténtico legado prerromano vivo na provincia de Lugo, e vostedes, pois, non fan nada por mantela. Isto non é descoido, non é desprezo, non é ignorancia, señoras e señores, é estrategia. Porque para vostedes o noso patrimonio non vale nada se non se pode explotar turísticamente a gran escala. Non hai plans integrais para as pallozas, non hai apoio aos oficios tradicionais, non hai sensibilidade nin respeto. Todas esas preguntas que vostede formulaba de que é fácil encontrar, non é fácil atopar xente para retellar, nin existen plantacións actuais, etc., pois o mellor o que teñen que facer é poñerse mans á obra. E si saben, porque é a pescadilla que se morde a cola, se non hai profesionais, pois non vai haber xente que retelle. Se vostedes non fan un plan integral, non vai haber axudas. Se non hai axudas, pois a xente poñeralle chapas metálicas, que é o que está facendo cas pallozas, desgraciadamente, do Piornedo en algúns casos. E vostedes, pois, fan como o perro del hortelano, nin comen, nin deixan comer, nin fan, nin deixan facer, nin invisten, nin deixan que invistan, porque poñen pegas, poñen trabas, nin entenden, nin queren entender. Pois para min, sinceramente, o que levan facendo, deixando de dar axudas desde o ano 2010, é un abandono deliberado. Non fan absolutamente nada. Non fan absolutamente nada. E así nos vai, non? Como decía, a Consellería de Cultura da Xunta de Galicia destina o 0,15% nos seus orzamentos ao patrimonio cultural. 0,15, pódese comprobar. E para Lugo, 0 euros. 0 euros. Mandaron algo ano pasado para a Catedral. Pero este ano, 0 euros. Entón, como veñen aquí
a decir isto da colaboración cas institucións, é que non ten xeito. Non ten xeito, sinceramente. Non ten xeito. Pero, bueno, mire, nós estamos por riba desas cousas e das súas actitudes. Apoiamos esta moción porque o Grupo Socialista instou precisamente no Parlamento de Galicia unha coordinación entre as tres administracións, pero mentres vostedes deixan esmorecer a nosa historia, outros apostamos por conservala viva. E aquí dicímolo claro, as pallozas non se venden, non se abandonan e non se esquecen, deféndense. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Segundo turno, don Daniel. Mire, o pasado 12 de febreiro no Parlamento de Galicia, o conselleiro de Cultura votou novamente balóns fora a pregunta da nosa compañeira Olaya Rodil, co que nos tenen acostumbrados. Eludiu competencias directas na conservación dos BIC de propiedade privada. Igualiño que a vostede. Son privadas e a competencia é dos seus donos. A culpa é dos propietarios. Sabe canto custa teitar unha palloza inteira? Sabe? Sí, realmente sabe. Eu sí que o sei, porque eu estive con eles. Don Jesús. Máis de 100.000 euros. Sí ou non? Pois entón, se a responsabilidade é para un ben privado, é dicir, para un BIC, e que a Xunta de Galicia bote balóns fora, pero claro, agora chegamos aos BICs que lle interesa, como son os BICs de carácter privado, na que a Iglesia Católica é a propietaria dos mesmos. Aí sí que o criterio do Partido Popular cambia. Entón, a que xogamos? Xogamos a que son privados, a culpa dos propietarios. Claro, hai que ser consecuente co que se pense. Pero mire, nós non traemos esta moción para polemizar, nin para dividir. Queremos un consenso para que os veciños e as veciñas do Piornedo poidan solucionar este problema que ven tan arraigado no tempo. Nós, o pasado 17 de febreiro, eu mesmo me dirixín ao Conselleiro de Cultura nunha carta para tender a man. Vou ler textualmente unha parte da carta, non quero lela inteira, pero, bueno, está a disposición de todos vostedes. Na parte final, expóñolle que recollemos o seu compromiso amosado na citada sesión plenaria, que estiven ali no Parlamento, como representante da máxima autoridade en materia de patrimonio de Galicia, e ofrecemos a nosa man tendida para poder establecer pontes interadministrativas no marco do respeto e lealdade institucional, cousa que vostedes non fixeron nesa visita, porque se están aquí representando tamén a Diputación, omitiron que a Diputación de Lugo invirte nestes bens de carácter privado. Por ese motivo, continuo lendo, por ese motivo, convidámoslo a poder explorar un marco de estabilidade financiera para a titularidade privada que segure a viabilidade do BIC nos vindeiros anos. Sigo coa carta, despídome moi educadamente. Saben vostedes a resposta do señor conselleiro? Pois estou agardando desde o 17 de febreiro, estou agardando, non sei se é que non está de vacacións dende febreiro, non sei. Eu sigo esperando a resposta, a verdade é que era unha carta moi afectiva e moi cariñosa, a verdade é que non lle vin eu ningún mal para que non me poida contestar, así que, por favor, trasladen esta carta ao señor conselleiro. Gracias, don Daniel. Segundo turno, señor Núñez. Gracias, señor presidente. Bueno, don Daniel, non é certo que se ocultase nada, máis ben o contrario. O día da visita, supoño que terá informantes con que yo dixeron, falamos precisamente de que as últimas actuacións habían sido as da Xunta e as da Deputación Provincial de Lugo. O sea que non é verdad. A responsabilidade, don Pablo, en ningún caso pretendemos que sea dos propietarios. Pero sí que é certo que son os responsables da conservación, porque a lei así o indica. Don Daniel, claro que se fan convenios coa Iglesia, porque a Iglesia ostenta a titularidade, supoño que do patrimonio artístico, en isto estaremos todos de acordo, máis importante que conservamos en todo o Occidente. Supoño que, de momento, considerarán a Galicia o Occidente europeo. Entón, é certo, e fírmase sempre convenios cos titulares ou cos propietarios, sempre. No caso das pallozas, evidentemente que eu o puxen
en primeiro lugar, o primeiro que hai que facer é falar cos propietarios, que eu creo que a vostedes se lles esquece moitas veces, porque como teñen esta idea de que todo é seu e de que dispoñen sobre todo a propiedade e que dictaminan ustedes o que é público, o que é privado, como fai un ratiño no debate da vivenda, dicen que hai que poñer as vivendas vacías. Oye, as vivendas vacías teñen dono, hai que preguntarlles o que queren. En este caso, o mismo. Os propietarios hai que preguntarlles o que queren, porque son os donos das pallozas. Entonces, cando eles postos de acordo, eu creo que co Concello de Cervantes, que é o principal implicado na cercanía, coa Diputación de Lugo, que é certo que sempre estuvo aí, e coa Xunta de Galicia, que sempre estuvo aí, polo menos tantas veces como a Diputación. Hombre, pois vamos a tratar de que se poñan estas 4 partes de acordo, que se firme un convenio xusto para a conservación das pallozas, e a partir de aí, pois vamos a ver se temos dereito a seguir criticando ou non a seguir criticando, pero non vamos a poñer a venda antes de facernos o corte. Preventivamente igual está ben, pero entonces poñeríamos por todas partes. Eu creo que é importante que todos nos poñamos de acordo, que todos colaboremos a unha, e que seamos capaces de conservar algo que naide discute o seu valor etnográfico, artístico e, sobre todo, xa digo, para os que vivimos na montaña, do recordo do que fomos non fai moitos anos. En todos os pueblos da montaña, na cual eu resido, a xente vivía fundamentalmente, non hai tantos anos, en pallozas. Entonces, evidentemente, é fundamental conservar algo que, por desgracia, xa nos quedan moi pouquiños sitios. Pouco máis que en Cervantes, nas Nogais, por certo, había unha que, desgraciadamente, caeu, e, bueno, esperemos que non se repita. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Núñez. Don Pablo, segundo turno. A min pareceme moi ben esa categorización que fai do privado, é dicir, hai que falar cos propietarios privados primeiro e demais. Eu non vexo que tuveran tantos remilgos para axudar os propietarios privados do Pazo de Sober. Ou non teño tantos remilgos, non teñen vostedes tantos remilgos en dar axudas para a construción de residencias privadas. Non teñen esos remilgos. Que pasa? Que claro, como non son amigos, pois ao mellor, como é un concello no que vostedes non gobernan, ao mellor teñen esa problemática. Pero hai que falar cos propietarios, claro que sí, e se tiñan axudas no 2010, explíqueme vostede por que non as teñen agora. É que eu non acabo de entender a súa defensa desta moción. Para min, volvo a decírllelo, cun estatuto de autonomía que é meridianamente claro, cunha lei de patrimonio cultural que é meridianamente claro, máis aló de que os titulares sexan os propietarios privados, bueno, todos coincidimos, acaba de dicirlo vostede, que é un patrimonio material a cuidar e a preservar. E se a Xunta daba axudas, por que ora non as dá? Cal é o problema? Non sigo sin entendelo. É a súa competencia. Nós xa sabemos que a veces a Xunta está para calquera outra cousa que non teña que ver con eles. E repítolle, vostedes van a Cervantes e van a ver cousas que fai a Diputación, do cal estou moi alegrado, van a ver a parcela de residencia, van a ver o castelo, despois pasan por as súas estradas que están lamentables e non din nada. Claro, eu entendo, pero isto é inadmisible. É unha cuestión de responsabilidade política, eu creo que lle tocou defender unha posición bastante delicada, algo que aquí se ten defendido durante moito tempo, non serán os primeiros en decilo, e para min non hai disculpa que valga. Non é un problema ideolóxico este, non se equivoquen. É un problema de abandono institucional perfectamente documentado co longo do tempo. O propio Concello de Cervantes recoñece que a día de hoxe non existe ningún tipo de axuda nin liña de subvención específica da Xunta para a conservación das pallozas. Di literalmente que non dispoñen de axudas autonómicas destinadas a este fin e que a Xunta non puxo en marcha ningún plan de rehabilitación nin conservación dirixido ao peor negro. Eu creome, despois de escoitalo a vostede, creome, porque agachan a orella, din que hai que colaborar entre as 4 administracións e, bueno, pois mire, eu, de verdade, tenme que disculpar, pero non o creo, non? O que si lle digo, que nós nos sumamos esta moción por decencia institucional, por responsabilidade e, sobre todo, por
xustiza coa veciñanza que levamos facendo o que lle corresponde a Xunta, que é defender o noso. Moitas gracias, señor Rivera. En turno de peche. Don Pablo. No. Don Daniel. No, perdón, don Daniel, sí, don Daniel. É que o que me pregunto é onde están esas axudas? Tamén me pregunto onde está o conselleiro, non? Deben estar no mesmo sitio. Aquí o que está claro é que hai unha lei e que están incumplindo. E a urxencia que demandan os veciños e veciñas non é a que aplican vostedes. Eu o que pido é que deixen de empregar a veciñanza de xeito hipócrita e deixen de invisibilizar o traballo das administracións que realmente cumprimos coa nosa palabra. Eu non veño aquí a crispar. Eu estive ali e sei perfectamente que o aporte que facemos dentro da Vicepresidencia da Deputación non é suficiente. Non é suficiente se a Xunta está desaparecida. Nós necesitamos un plan no que todos colaboren. Tendimos a man ao conselleiro. O conselleiro que se pasa algo por aquí, é que vexa a realidade. E se non se vai pasar, que trasladadelle vos o que vistes ali. Que eu creo que, como alcalde, e sei da súa sensibilidade sobre este tema, debería ser moito máis forte. Así que, nada máis. Moitas grazas. Gracias, don Daniel. Sometemos a votación esta proposta do BNG en relación cos Pallozas de Piornedo. Votamos. Votos emitidos, eu creo que o diputado que está distante está equivocado polo que vexo aquí. Eu creo que ten que inclinar de lado. Eso es. Hoxe non estamos en Roma. Se fora en Roma, sí, pero hoxe non estamos. Bueno, despois desta pequena broma, votos emitidos 21, máis un voto telemático 22, votos a favor da iniciativa 10, votos en contra non hai, 11 abstencións máis unha telemática, 12, por lo tanto queda aprobada a proposta do BNG sobre os Pallozas. Pasamos ao punto número 9, que é unha moción do Grupo Provincial Popular para instar ao Goberno de España a adoptar unha serie de medidas ante a desestimación do recurso contra o veto á pesca de fondo. Ditamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención do señor presidente, don José Tomé Roca, e dos señores e señoras diputadas dona María Pilar García Porto, don Pablo Rivera Capón e don Francisco Cajoto Caserío, representantes do Grupo Provincial Socialista, e da señora diputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, acorde ditaminar favorablemente a moción presentada e levála ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñernos esta iniciativa, explicar a iniciativa ao Pleno, ten a palabra don José Demetrio Salgueiro. Gracias, señor presidente. Bos días a todos e todas. Bueno, traemos aquí esta moción no día de hoxe para pedir axuda para o sector do mar. A pesca, que está en unha situación moi complicada, derivada dunha sentencia inxusta que perxudica gravemente ao noso sector do mar tan importante na nosa provincia. Esta sentencia, conocida hai uns días, na que se desestima o recurso interposto pola OPP de Burela e 16 compañías armadoras de buques afectados polo veto á pesca de fondo e que supón unha moi mala nova para o sector pesqueiro galego, especialmente para a flota lucense, a máis afectada pola imposición destas vedas. O comisario europeo anterior promoveu no ano 2022 un regulamento moi restrictivo basado na posible, que é importante decir, posible existencia de ecosistemas mariños vulnerables en 87 zonas do Atlántico nororiental que deste xeito quedaban vedadas á flota. Todo iso sen ter a debida consideración sobre o impacto económico e social desta decisión que afecta a máis do 25% da frota galega, 200 embarcacións de xeito directo e 946 de artes menores de forma indirecta. Dende o primeiro momento, o Goberno galego actuou
no obxectivo de reverter esta situación en apoio ás demandas das entidades do sector afectadas. De feito, a Xunta de Galicia participou neste procedimento xudicial en calidade de coaxuvante da parte demandante, no que achegou información relevante respecto a que a actividade pesqueira da frota de palangre, sobre todo, non causaba efectos adversos significativos neses espacios. Hai que diferenciar en este punto, pois a diferencia da pesca do palangre é máis importante, por exemplo, en Burela, da pesca do arrastre. A pesca do palangre ten un efecto casi insignificante sobre os fondos mariños e é injusto que se trate de igual xeito que a pesca do arrastre. Hoxe, máis que nunca, resulta preciso mudar as políticas pesqueiras desenvolvidas no anterior mandato comunitario e apostar por un maior equilibrio entre os factores ambientais, económicos e sociais que permitan garantir a sostenibilidade e futuro da pesca. Compre non esquecer que estamos a falar dunha actividade extractiva estratégica para Galicia e o conxunto do continente, dado a súa crucial contribución á hora de garantir a soberanía alimentaria. É por isto que presentamos 3 puntos para o acordo para dirixirse ao Goberno de España e trasladarlle as seguintes demandas. Primeiro, interpoñer un recurso de casación diante do Tribunal de Xusticia da Unión Europea ante a decisión de desestimar as demandas de anulación da normativa comunitaria que impón 87 vedas á pesca de fondo en zonas do Atlántico nororiental. Segundo punto, que achegue a información científica recopilada dende o ano 2022, que se descoñece neste momento, para descartar ou confirmar a existencia deses ecosistemas mariños vulnerables nas 87 áreas vedadas e o impacto que a actividade pesqueira da frota causa neses espacios. E terceiro, que desenvolva todas as accións que sexan precisas diante das autoridades comunitarias en apoio ás demandas das entidades do sector afectadas, apostando por unha nova regulación que estableza un maior equilibrio entre os factores ambientais, económicos e sociais e que permita garantir a sostenibilidade e futuro da pesca de fondo. En este sentido, pois, o propio ministro de Pesca, Luís Planas, recentemente, unha vez coñecida esta sentencia, manifestou xa a súa vontade de apoiar ir da man do sector para reverter esta tráxica situación para a nosa pesca que pode tocar de morte ao sector pescoeiro da nosa comunidade, sobre todo ao da provincia de Lugo. Moitas gracias en esta primeira. Gracias, señor Salgueiro. Por o grupo do BNG, ten a palabra don Daniel García. Moitas grazas, señor presidente. Cando a Comisión Europea publicou o Regulamento de Aplicación o 22 de setembro de 2022 que prohibía a pesca de fondo entre 400 e 800 metros en 87 zonas dispersas polo Atlántico por ser ou poder ser ecosistemas mariños vulnerables, a flota do Pincho revelouse indignada. Dende o Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego, ao igual que o Grupo Parlamentar e os nosos compañeiros e compañeiras do BNG da Mariña, apoiamos e roupamos dende o primeiro momento ao sector pesqueiro na nosa provincia. Non é de xustiza que se proíba pescar con este tipo de pesca sen datos científicos nin probas dos seus efectos nocivos sobre os corais, esponxas, gorgonias e plumas que están ou poden estar presentes nestas zonas. A Comisión dispoñía de informes sobre a pesca de arrastre, pero non sobre os palangres de fondo estaban a afectar ou poderían afectar a esas zonas vulnerables ou potencialmente vulnerables. E con todo, foi esa información empregada para regular a afectación sobre as 87 áreas da costa do Estado español, Portugal, Francia e Irlanda, expulsando dos seus caladoiros tradicionais a uns 1000 barcos, moitos deles pertencentes á flota galega e á flota mariñá. Isto impide que os barcos con artes de arrastre, pincho ou volanta poidan faenar nun total de 16.149 km cadrados dentro dos que se definen 57 zonas consideradas espazos con ecosistemas mariños vulnerables e outras 30 onde se especifica esa circunstancia, pero que se consideran zonas sensibles. Decisións que o propio Comisario de Pesca, Océanos e Medio Ambiente anticipaba xa a finais do pasado 2021 coa escenificación pública do seu apoio á campaña que estaba en marcha naquel momento e que pedía a prohibición da pesca de arrastre. A nosa flota é un exemplo internacional de boas prácticas. Porén, cumpríronse as peores previsións para un sector que xa está sometido a unha estrita regulación e controle que xa non ten permitido tampouco pescar nos lugares onde existen ecosistemas vulnerables. Todos os esforzos da nosa flota pesqueira polo cumprimento da normativa lonxe de ser recoñecidos son
desprezados e demonizados. Unha frota que cumpriu e cumpre de xeito claro e riguroso todas as normativas de aplicación á súa actividade dende os regulamentos europeos hasta os estatais ou internacionais, así como as súas obrigas pesqueiras en relación cos tax e cotas de aplicación, obligacións de desembarque e descartes. Galicia é a primeira rexión pesqueira europea e, en termos xerais, a frota galega representa, ademais, case a metade de toda a frota española, pescando en diferentes augas a nivel estatal, europeo e internacional, sendo exemplo de respeto aos convenios e normativas regionais e internacionais. No caso europeo, plásmase na política pesqueira común, ao tempo que nos últimos anos está a desenvolver iniciativas enfocadas á mellora da sustentabilidade da súa actividade. Non é casualidade que a situación dos caladoiros onde opera a nosa pesca se atope en rendemento máximo sostible. É, polo tanto, outro golpe á economía da mariña. A aplicación destas medidas afecta a máis de 200 pesqueiros galegos, entre os que se atopan moitos barcos de Celeiro e Burela, que faenan non só en augas das costas do Estado español, senón tamén en Gran Sol e nas costas de Francia e Irlanda, dedicándose ao pincho, ao rastre e á volanta. Se a pesca é un puntal da economía galega e do emprego na provincia de Lugo e na Mariña, aínda o é moito máis coas potencias pesqueiras que representan os portos de Celeiro e Burela e máxime no actual contexto de crise industrial e de emprego que atravesa a nosa comarca. Por lo tanto, a nosa voto vai ser a favor, aínda que imos propoñer unha emenda de engádega. Moitas grazas. Moitas gracias, don Daniel. E agora, polo Grupo Socialista, ten a palabra dona Carmela López. Gracias, presidente. Bo día a todos e todas compañeiras, medios de comunicación e persoas que nos estades seguindo a través dos medios telemáticos. Ben, como dicían os meus compañeiros da Mariña, é moi importante falar de veto ás artes de fondo, porque hai que precisar algo clave, non? En Europa utilizan o termo augas profundas, como se fose único, como se non houbera moitísimo máis na realidade, non? Entón, desde Bruselas, ese señor que está aí sentado non distingue o que é o arrastre do trasmallo ou do palangre, como ben dicía o compañeiro Demetrio. Como ben sabedes, vimos de ter unha visita moi importante para Burela, na que viñeron os reis do noso país, e estivo o ministro Planas, eu xa coincidín 2 veces con el, e aproveitei a ocasión para volver a falar sobre este tema. Todos sabemos que quen liderou esta loita foi o Goberno de España a través do noso ministro, quen tivo esa resposta institucional, quen está de man do sector dende o principio. Quero poñer en valor, por suposto, o PP de Burela, máis eses 16 que se uniron, porque sí que representa unha parte fundamental da nosa frota, pero insisto, sí que debemos poñer en valor o traballo do Goberno de España aquí, porque é unha realidade. E máis, incluso capitaneou a adhesión de outros países frente a esta loita bueno, reitero, non? Aquí estamos todos de acordo, me parece, todos e todas os que estamos aquí, en que non podemos permitir que valoren todo do mesmo xeito, non? É como se prohibimos conducir porque hai moitísima contaminación e os coches contaminan, e non valoramos que hai coches eléctricos. Entón, agardo que neste punto sí que esteñamos todos de acordo. Moitísimas gracias. Gracias, dona Carmela. Segundo turno, don Demetrio. Moitas gracias. Agradecer a unanimidade. Eu creo que é algo que o noso sector necesita neste momento, pois temos que estar da súa banda. Recordar un punto máis que dentro da tristura que supuxo esta sentenza, que ademais, como decía o PP de Burela nun comunicado o outro día, que esta sentencia, ademais de ilóxica e inxusta, castiga ao PP e aos propios demandantes en costas de todo o proceso, o cal aínda é moito máis inxusto. Por iso, eu creo que é necesario ese apoio do Goberno do Estado para presentar ese recurso de casación. Como digo, carécese de datos científicos para esta prohibición en esta área e, ao mesmo tempo, esta prohibición o que fai é aumentar as capacidades de pesca en outras zonas máis e, ademais, cambiar a moitos palangreiros por outro tipo
de arte, máis agresiva aínda como medio, como pode ser a volanta. En este caso, pois, eu creo que temos que defender entre todos o palangre como arte selectiva, como que non perxudica ese fondo, como pedimos na nosa iniciativa, pois que se presenten os datos científicos que hai para levar a cabo, que serviron de base para levar a cabo esta prohibición. Ben, hai presentada unha emenda de engádega do Bloque Nacionalista Galego, donde pide demandar do Goberno de España a articulación de medidas compensatorias para a frota afectada pola prohibición das artes de fondo en 87 zonas do Atlántico nororiental, nas que a propia Xunta colaborará, así como a activación inmediata dos fondos correspondentes para levarlas a cabo. Anticipo a aceptación desa emenda de engádega para que sexa votada de forma conxunta. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Salgueiro. Don Daniel. Ben, como comentaba na miña primeira intervención, dende o primeiro momento o BNG está acorondo do noso sector pesqueiro, reflexo do potencial productivo primario da nosa provincia. Apoiamos as reclamacións judiciais contra desta decisión imposta dende a Unión Europea e demandamos do Goberno do Estado iniciar de inmediato o procedimento de reclamación por todas as vías posibles, incluída a judicial, contra esta decisión da Comisión Europea de prohibir a pesca de fondo en 87 zonas. Manifestamos o noso apoio a esta moción, mais afeamos que dende o Partido Popular se poñan medallas pola xestión da Xunta como coadxuvante da parte demandante, cando todos coñecemos que finalmente tiveron que asumir os propios armadores os custos da defensa legal e do informe técnico no proceso judicial desenvolto na defensa do noso sector pesqueiro en Europa. Ademais, tamén desexamos incorporar, como ben dicía antes e como agradezo que acepten, unha demanda de engádega na que demandamos do Goberno de España a articulación de medidas compensatorias para a frota afectada pola prohibición das artes de fondo nestas 87 zonas do Atlántico Oriental, nas que a propia Xunta de Galicia colaborará, así como a activación inmediata dos fondos correspondentes para leválas a cabo. Como ben saben, esta emenda xa foi levada tamén ao Parlamento, polo que agradezo que a acepten tanto o Partido Popular como o Partido Socialista. E nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias. Segundo turno, doña Carmela. Nada máis dicir que a frota lucense non quere privilexios, o único que se pide é que se distinguen as cousas tal e como son, que sepan diferenciar as artes de pesca e que o que non podemos aceptar é que baixo esa excusa de protexer os fondos mariños se castigue a quen non os dana. Nada máis. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Señor Demetrio, turno de peche. Reiterando o agradecemento, recordar que a aplicación desta medida e a prohibición de pesca en esas zonas só nos primeiros días supuxo unha rebaixa do 30% nas capturas dos barcos que faenaban nesas zonas, o cal é moito. Esta medida carece de aval científico, non se tivo en conta factores económicos, é unha medida que afecta ao redor do 25% da frota galega, como dicía ao principio. Por iso, agradecer o apoio e esta unanimidade na moción. Moitas gracias. Por moitas gracias. Rematado o debate deste punto, sometemos a votación. Votamos. Votos emitidos 21, máis un voto telemático 22, votos a favor 21 e un voto telemático, total 22, non hai votos en contra nin abstencións, queda, por tanto, aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 10, que é outra moción do Grupo Popular para exixir ao Goberno de España unha conexión ferroviaria para Lugo en igualdade de condicións co resto de capitais de provincias do entorno. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos de Pleno, por maioría, coa abstención do señor presidente don José Tomé Roca e dos señores e señoras diputados e diputadas dona María Pilar García Porto, don Pablo Rivera Capón e don Francisco Cajoto Caserío, representantes do Grupo Provincial Socialista, e da señora deputada doña Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do PNG, solicita acordo de ditaminar favorablemente a moción presentada e levála ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. E era por o Grupo Popular, para expoñer a iniciativa, ten a palabra don Antonio Mejide.
Moitas gracias, presidente. Falemos de investimentos na provincia de Lugo, ou máis ben falemos de ausencias de investimentos durante os últimos anos na provincia de Lugo. Costaba entender o que estaba pasando no Partido Socialista e por que esa inquina ou ese odio hacia a provincia ou esa desaparición dos recursos públicos, pero claro, pouco a pouco fomos entendendo un pouco mellor o que pasaba. Mentres o señor Tomé discurría pola cunca do Sil co señor Santos Cerdán, pois había problemas nos ministerios, habría problemas no goberno de España porque nos estaban quitando investimentos, porque nos estaban atacando a nosa provincia. E agora entendemos onde iban os cartos. Líderes socialistas a nivel nacional parece que se dedicaban a outras cousas mentras Lugo quedaba illado, mentres o número 1 no Ministerio nos deixaba sin frecuencias e sen ferrocarriles e sin alta velocidade, pois o goberno socialista parece que andaba a outras cousas. Miren, no 2018, un ministro, este do Partido Popular, veu a Lugo a decir e a propoñer un plan de investimentos para que chegase a alta velocidade a nosa provincia. 1.600 millóns de euros. Supoñía a electrificación da vía, supoñía a construción das variantes, supoñía a modernización integral do recorrido ou do traxecto entre Lugo e Ourense e iso supoñía, na práctica, a chegada real da alta velocidade da nosa provincia. 15 días despois desta presentación, que xa tiña anteproxectos, xa tiña orzamentos comprometidos para os vindeiros anos, houve unha moción de censura do goberno de Sánchez. E a partir de aí todos os investimentos dependían de Sánchez e dos seus compañeiros de goberno. E Sánchez decidiu deixar sin alta velocidade a provincia de Lugo. Decidiu deixarnos sin alta velocidade. Nós, como sempre, vamos a recoñecer a realidade. Un segundinho, señora Mejide. Sí. Desconecten eso. Debo activar sin querer. Nós, como sempre, continuo, presidente, sí. Nós, como sempre, temos que recoñecer a realidade. Estás invertindo na provincia, evidentemente, en materia de ferrocarril, sí, estás electrificando a vía, é unha realidade, facía falta, e ven con retraso, hai que reconocelo. Pero, claro, estás só electrificando a vía sin modificar o trazado, co cual a velocidade de circulación é como se nunha carretera de montaña, en lugar de ter asfaltado en alquitrán ou en terra, lle pasamos a aglomerado. Evidentemente vai ser rodar máis cómodo, pero as curvas non van a permitir que cheguemos a unha velocidade máis alta. Isto é o que vai a pasar aquí. Un tren que vai a ter nova vía, que vai a ter novo material rodante, pero que non vai a ter alta velocidade. De feito, a media está calculada en 75 km por hora para o traxecto, unha vez rematada a electrificación. Vamos a ter unha estación intermodal, é verdade, pero sin trenes. Vai a ser a primeira que non vai a ter trenes, porque cada día nos quitan máis frecuencias. A pesar de que o señor Fernández, o alcalde de Lugo, que recoñeceu que había ese problema, foi a Madrid. E todo o que conseguiu é cuanto antes. Que haxe unha conexión con Madrid cuanto antes. Home, a verdade é que parece que o compromiso foi escaso por parte de Renfe ou por parte do Goberno Central, pero, como digo, probablemente estaban a outras cousas. O que me pregunto eu, sinceramente, é onde van os cartos? Onde van os cartos dos investimentos na nosa provincia en materia de infraestructuras e en materia de ferrocarril? E eu creo que tuvo unha ocasión de oro o presidente da Diputación para preguntarlo neste encontro na Ribeira Sacra, pero tuvo máis encontros, porque eu podo preguntar a pregoeira das festas de Monforte, porque a presidenta da DIF tamén tería información de onde iban os cartos. Bueno, ahora está a outras cousas. Ahora tense que dedicar a defenderse de poñerlle piso perdónenme por ser pesado, pero é a realidade, de poñerlle pisos ás prostitutas que prestaban, por desgracia, os seus servicios aos ministros e dos pisos que se lles poñían. Evidentemente, aí sí que se preocupaban da vivenda, pero da vivenda de outros. En este escenario, seguimos sin tren. Non sabemos por qué, pero seguimos sin tren. Somos a única provincia de Galicia e do entorno, a única capital de provincia de Galicia que estamos sin alta velocidade. E a realidade é que foi a condena de Pedro Sánchez, a ese o que engañaron o seu número 2, o que engañou o seu seguinte número 2, o que, que lle pasaba como irmán, non se enteraba de nada, o irmán non sabía onde traballaba e ele non debía saber en quen confiaba, pero que tamén o engañou a súa muller, parece ser, negociando tamén dende a Moncloa contratos millonarios. Oiga, a realidade é que esta mafia condenounos
a quedarnos sin ningún tipo de competitividade en materia ferroviaria ou en materia de conexións a nosa provincia. E eu gustaríame saber que vai a facer o Partido Socialista, que vai a facer o BNG e cando vamos a poder dispoñer de alta velocidade na nosa provincia, porque nos está facendo muitísimo daño. E ver onde van os cartos dos nosos trenes, a verdade é que indigna. Gracias, remateu o seu tempo. Se fai un ratiño. Bueno, ten a palabra por o Grupo Socialista don Pablo Rivera. É vostede tan previsible como unha xeada no mes de inverno no Piornedo, señora Meijide. Mire, eu tamén trouxen, como xa sabía o que iba a facer. A ver a Televisión de Galicia, se me saca isto. E no de revisar, Coñecio este. Cun narcotraficante, Cun narcotraficante, señora Meijide. No, sí, Demetrio, é narcotraficante, aparte hai sentencias sobre o tema. Xa o sabedes, non? Vale, pois alégrome. A ver se a Televisión de Galicia recolle. Por iso da igualdade e da transparencia nos medios de comunicación e non que reciban órdenes directas do señora Meijide, como acaba de facer, pois iso que recolle o que hai que decir. Mire, o que non llevou a permitir a vostede, e moito menos a vostede, é que por culpa duns impresentables, ou presuntamente impresentables, porque hai que xulgalos, porque hai unha cousa que se chama presunción de inocencia, porque non é xusto, porque non é democrático, porque nin é decente o que vostede fai, o que está facendo o Partido Popular, pretenda estigmatizar a todo un partido. Así yo digo. Porque eu, inda que pense que non, creo na integridade de vostede e de todos os que están aí por riba da ideoloxía política que defendan. E representen o repartido o que representen, pero non todo vale, señora Meijide. Vaime dar a min vostedes leccións sobre corrupción, señora Meijide. Sí, Rías, podía poñela máis grande, non tiña tinta na impresora, hasta eso andan escasos. Cando sobre casos xulgados e sentenciados, que non é o mesmo, non é o mesmo. Podo votar, fixen o exercicio, podo votar a primeira intervención e a segunda intervención lendo e non me dá tempo a acabar, do Partido Popular. Gürtel, Lezo, Kitchen, Púnica, Bárcenas, Brugal, non o debe ver, Taula, Malaya, en fin, cale un pouco a boca con estes temas, compórtese, déixese de tonterías, e mire, nós non vamos, iremos no catamarán, pero ustedes van en yate de lujo con narcotraficantes. Aí o teño, que enfoquen pa aquí tamén, Está tapando aí, está tapando o presidente. Que salga todo. E despois venme aquí a falar de tramas A ver, a súa presidenta, a señora Elena Candia, a que lle dá as instruccións para que faga o que ten que facer neste pleno, artífice da Operación Anónimos, da Operación Pulpo, a que deu orixe a toda esa causa, que é capaz de tirar a pedra e esconder a man. E como di o xuiz no auto de arquivo provisional, e o di un xuiz, dice: quien oculta su rostro para acusar, despois explico, porque o mellor non entende, tamén é capaz de ocultar la verdad en lo que acusa. É dicir, non se pode tirar a pedra e esconder a man, señora Meijide, como está a facer o Partido Popular a señora Candia. E vaime dar a min leccións de corrupción cando a señora Paula Prado, secretaria xeral do seu partido en Galicia, cando mantiña conversas no marco da Operación Pokémon co señor xefe de gabinete do exalcalde de Santiago, Conde Roa, voulle transcribir directamente o que lle decía. Voulle transcribir. Una pluma Montblanc, un bolso de no sé cuánto e outros regalos de la hostia. Ese é o Partido Popular que me ven a dar leccións a min. Casos xulgados. Así que, primeiro, presunción de inocencia. Entrando na súa moción, que quere que lle diga, señora Meijide? Vamos a ver. Isto é un ataque político constante disfrazado de preocupación por Lugo, por a súa provincia e por as súas cidades, o que fai o Partido Popular. Cando a realidade é que cando vostedes gobernan en Madrid, callan. Escoitaba a Elena Candia decir que o Partido Popular na provincia de Lugo, con esa voz que pon a veces, de verdade, os que a coñecemos de verdade sabemos que non é así. Tamén yo digo. Decía que fueron reivindicativos con los servicios ferroviarios en la provincia de Lugo. Y una mierda. Eso es mentira, señora Meijide. Y una mierda. Se lo digo con esa palabra.
Por que? Mentira. O señor Rajoy, o señor Aznar, a señora Ana Pastor meteron absolutamente todas as infraestructuras desta provincia nun caixón. Houbo que indemnizar con indemnizacións millonarias a empresas que estaban a construir eso. O Tribunal de Contas que nomearon vostedes recoñeceu absolutamente a incompetencia do Ministerio de Transportes levado a cabo por a señora Ana Pastor. Entón, que me está contando? Venme aquí a dar leccións a min? Non llas admito, señor. Gracias, señor Rivera. Primeiro turno para dona Iria Castro. Grazas, presidente. Ben, eu tamén tiña moitas ganas de falar de competencias ferroviarias e tamén de falar de investimentos mentira, señora Meijide. Eu tamén me pregunto onde van os cartos. Porque é curioso como a memoria é algo bastante frágil cando nos referimos ao tren. E cando os señores de PP se erixen en defensores do tren na provincia, pregúntome que pasaba en 2009. En 2009 o candidato Feijóo, hoxe tamén teño un material complementario, o candidato Feijóo decía que a Xunta se iba a encargar del, que xa pasarían a factura despois. É un paxaro? É un avión? Non, é outra promesa estelar de Feijóo que non se cumpliu. En 2015, cando gobernaba Feijóo e Ana Pastor era ministra de Fomento, outra promesa estelar de Feijóo. Tren de Lugo a Madrid por Ourense en 3 horas. Iso sí, si Rajoy es reelegido. E tamén dicía, antes de que finalice a legislatura, a AVE llegará a Galicia porque llegará a Zamora. Nesa entrevista tamén dixo, somos gente de palabra. Vino el presidente Rajoy, vino Feijóo e dijimos, antes de que termine el año se licitarán los 2 tramos que quedan entre Palas y Melide e Arzúa. Sorpresa, saliu escollido o señor Rajoy e nada. M. Rajoy. 2018. Adif inicia a mejora de la vía actual, é dicir, nos 3 anos anteriores, cando gobernaba o PP en Madrid, non se fixo nada. E dice que son gente de palabra. Eu non o sei. Ui, que se me cae todo. Bueno, en 2020, é que teño máis. En 2020, Feijóo di que vai haber tren de alta velocidade a Lugo e di que, se el sigue con responsabilidades, que contemos con el. Que pasaba? Que estábamos en campaña electoral e era outra promesa estelar de Feijóo que tampouco se cumpliu. Todos sabemos o que lle gusta a Feijóo dar promesas estelares que non se cumplen. Ainda non acabei. Chegamos a 2022. 13 anos despois de que Feijóo prometese pagar o AVE, Lugo queda sen tren por melloras na vía convencional. É certo, era un investimento de obras da renovación e mellora integral da liña en Ourense. Seguimos para Bingo, 2024. Feijóo Rueda pediu un tren decente para Lugo 15 anos despois da promesa estelar de Feijóo. Só nos falta que veña Feijóo para reeditar esa promesa. E hoxe, veñen vostedes hoxe en 2025 a pedir todo o que non fixeron os sucesivos gobernos de Feijóo e Rajoy durante todos estes anos e agardan que tomemos isto como se non fora unha tomadura de pelo. Donde estaban vostedes todos eses anos? Para comezar, o BNG é o único partido que está negociando co goberno de Pedro Sánchez e conseguindo resultados. Por exemplo, introducir melloras importantes na Lei de Mobilidade que se tramita no Congreso. Por exemplo, a introdución dunha disposición adicional para que no prazo máximo de 6 meses dende a entrada en vigor da lei, o Ministerio de Transportes elabore un estudo específico de novos servizos ferroviarios para a mobilidade diaria de Galiza. E hoxe falamos do tren, pero que grazas ao BNG garantimos que non se supriman paradas de autobús en zonas sen alternativas a transporte. Grazas ao noso traballo manteránse esas conexións. Grazas aos acordos que temos o BNG con este Executivo, logramos que se levara adiante a licitación do estudo da variante de Curtis para conectarnos con Santiago e seguiremos reclamando a modernización da vía con Coruña. E, sobre todo, hai que garantir que haxa servizos. Como di vostede, e aí sí que estou de acordo, a intermodal non vai valer para nada se está baleira. O noso obxectivo é recuperar os servizos que se perderon na pandemia, mellorar as conexións con Ourense para poder acceder a alta velocidade. E imos seguir reclamando isto, este quen este gobernando. Que esa diferencia con vostedes? Vostedes hoxe piden o tren, mañá xa se esquecen. Mañá xa outras cousas son máis interesantes. E, por suposto, unha das medidas que está no acordo de investidura que vamos a seguir pelexando por ele é un estudo de implantación de cercanías, do tren de proximidade no noso país. Ese estudo está sendo realizado polo INECO e está próximo a que se finalice. Así que, señores do PP, non sei como queren que nos tomemos isto. Na seguinte intervención que teño, falaremos da emenda de engádega que acaban de recibir. Grazas. Moitas gracias, dona Iria. Señor Meijide, segundo turno.
Non da emenda, se queres falamos agora, non hai problema. Evidentemente non vamos a aceptar que a Xunta de Galicia pague o AVE de Galicia, que é o que está propoñendo a señora Castro, e que hai competencias, evidentemente, co transporte de carreteras nacional, teno que pagar, evidentemente, o Goberno de Estado, como deixou preparados cartos precisamente o Goberno de Mariano Rajoy. Se queremos ir a noticias, evidentemente, nós, cando estábamos no Goberno de España, tamén nos comprometíamos con Galicia e, por suposto, con Lugo, a diferencia do que pasou despois. Se estou de acordo ca diputada do BNG, en que o BNG é o partido que realmente está apoiando o goberno de Pedro Sánchez. E ademais, gústame que o reconozca así, con esa contundencia. O BNG é ese partido que, se por algo se caracteriza, é por conseguir cousas nacionalistas, pero para Cataluña e para o País Vasco, porque para Galicia, nada. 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 Así de sencillo, yo digo, nada. Ese partido feminista como o BNG é o que está sostendo na Moncloa a un goberno que está rodeado. Non vamos a decir de que. Non vamos a decir de que. Bueno, eu entendo o nerviosismo do señor Rivera. Entendo o nerviosismo. Entendo que teña que agarrarse a clavos ardendo, como querer comparar a unha persona como Elena Gandia que pon unha documentación que pode ser constitutiva dun delito en maus do fiscal e se desentende do tema e o fiscal e a xuiz de instrucción aos que abren o caso, oiga, pídelle a dimisión ao fiscal. Ai, non, eso non o fan, porque o fiscal general do Estado está non manipulando dentro do goberno da Moncloa precisamente para teledirixir os casos por filtrar documentación á prensa. Vai a ser xulgado no Tribunal Supremo, porque vostedes entenden a xustiza como lles dá a gana. O caso do fiscal general do Estado é un caso moi evidente. Díganlle o fiscal, que foi o que abriu a causa contra o seu jefe, o señor Besteiro. Díganlle o fiscal, díganlle os xuíces, que nos dicen a nós, se nos non nos personamos nin no caso. Pero que está dicindo, señor Rivera? Digo yo do máis fácil, non yo vou a permitir, dicime o señor Rivera. Non é xusto, democrático nin decente o que se está facendo con Sánchez. Non, o que non é xusto, democrático nin decente é o que se está facendo ca provincia de Lugo e cos españois. Nin é xusto, nin democrático, nin decente que os ministros gasten o diñeiro público en prostitutas. Nin é xusto, nin democrático, nin decente que o goberno de Sánchez siga dilapidando cartos públicos para os seus menesteres privados. Nin é xusto, nin democrático, nin decente que o presidente do goberno queira decir que non sabía nada cando enchufaba o seu traballo, non un traballo, o seu irmão, que despois non sabía nin onde estaba o traballo. Cando a súa muller facía os seus tejemanejes pola porta de atrás sin dar ningún tipo de explicacións. E cando decía que non se enteraba nada do que facía o seu número 2 e o seu siguiente número 2. Oiga, pero a quen queren tomar por tontos? E se non sabía nada, é que directamente ten un problema de comprensión ou de entendemento que non o capacita para estar ao fronte do goberno. Porque é tan grave como que sea o líder da manada, o líder da mafia, o líder da banda, como que non se enterara de nada. É exactamente igual de grave. E a realidade é que Lugo vai a seguir sin alta velocidade mentras ese señor este amparado por vostedes, como compañeros de partido, e polos do BNG como socios necesarios. Moitas gracias, señora Mejide. Segundo turno, Pablo. É mellor estar amparado por isto, señora Mejide, por esos yates de luxo. Mire, outro día creo que foi a manifestación esa de Madrid. Non sei se lle estará apretando demasiado a pulserita esa de España, que lle fai un pouco, pois feixo ben non levala. Pero por ali cerca queda a sede de Génova, non? Sede dun partido, do Partido Popular, que foi pagada en B. Eso foi xulgado. É o primeiro partido político en España xulgado acusado por corrupción. Vostede, non vostede, espero que non o fixera vostede, pero o Partido Popular destruía discos duros. É o partido do M. Rajoy, que na fixo que apague. Pero hai unha diferencia entre vostedes e nós. Vostedes protexen os corruptos, nós cesámolos inmediatamente. E esa é unha gran diferencia entre vostedes e nós. Luís, sé fuerte. Esa é a gran diferencia, señora Mejide. E como vexo que non falou nada do que tiña que falar, pois gustoume a súa declaración autoinculpatoria e autorresponsabilizando o Partido Popular e a súa presidenta da entrega dos anónimos e da apertura da causa. Queda grabado, ademais, por si despois queren querellarse ou algunha cousa desas, que son bastante dados. Mire, vostede é un constitucionalista de pacotilla, porque debería saber que no artículo 124 se regula o nomeamento dos fiscais. E que eu saiba, nomea o rei a proposta do goberno. Ou Aznar tiña un fiscal xeral do Estado proposto por Zapatero.
Home, a ver, non trate de engañar a xente, que se lle dá moi ben, e lle de reconocerlle que ten esa habilidade. Ahora, mentira compulsiva. Mentira compulsiva tras mentira compulsiva. E así non vamos a ningún lado. Porque vostedes por que meten todo este ruído? Porque, claro, se o alcalde vai a interesarse por as frecuencias e saca o compromiso, vostedes lles parece mal. Si o goberno de Pedro Sánchez invirte 1.143 millóns na provincia de Lugo en infraestructuras desde o 19 ao 23, lles parece mal. Hasta lles parece mal. Claro, acaba de decir que eso xa... Pero onde estaban os cartos do señor Rajoy? Mire, voulle poñer un exemplo moi práctico. E vai meter que dar a razón porque non lle queda máis remedio. Cando gobernaba, póñase na época de Mariano Rajoy. Vale, vostede iba a Monforte, vía algunha actividade na estación? Ninguna. Vostede iba a Láncara ou os túneis do Oural, vía algunha actividade? Ninguna. Iso é demostrable. Iba aí por onde era a oficina de correos, onde estaba a estación do tren, vía algunha actividade? Ninguna. E agora vou por todos esos sitios e vexo obras. Serei tonto logo. Pois aquí algo falla. Ou vostede minte ou nós estamos dicindo a verdade. Que a xente xulgue. Gracias. Dona Iria, seu turno. Grazas, presidente. En primeiro lugar, a señora Mejide non se entera absolutamente de nada. Non somos socios de goberno, temos un acordo de investidura. E, en segundo lugar, quere falar de feminismo. Non hai nada máis feminista que o presidente da Xunta abrazando a un suposto agresor sexual. Non hai nada máis feminista que iso ou unha bancada que invisibiliza as mulleres. Eso é o feminismo do PP. Mire, sí que se poden facer cousas dende o PP. Estamos dando unha emenda de engádega para que asuman o que son o goberno da Xunta. E o goberno da Xunta non pode pedir a transferencia en materia ferroviaria. Que están facendo entón? O BNG non servimos para nada, pero para que sirven vostedes? Para que sirven vostedes en Madrid? Para nada. Ana Pastor non trouxo absolutamente nada. Para que sirven vostedes no goberno da Xunta? Para nada. O Feijóo iba a pagar o AVE e que pagou? Outras cousas pagaría. Miren, na primeira legislatura de Feijóo non se logrou ninguna transferencia, tampouco entre 2012 e 2016, nin en 2016 e 2020, e o mesmo pasou no gabinete que presidiu Feijóo ata 2021. E Rueda ata 2024 só pediu a xestión dun tributo sobre xestión de incineración e refugallos. Tuvo que chegar 2025 para conseguir as competencias de ordenación e xestión do litoral. Primeiro traspaso de funcións que recibiu Galiza en 17 anos. Non fan forza porque non lles interesa ter as competencias, e non terían que traballar igual. O señora Mejide, cando non ten nada que dicir, dixo antes, tira da vena cómica, ahora tirou da vena corrupción. Corrupción un partido que ten imputados nas súas filas por mangar, que é así de cutre todo. É así de cutre. Prefire falar de outras cousas, prefire falar da corrupción de outro partido a falar do que deberían estar facendo. Deberían estar pedindo as competencias en materia ferroviaria e se o goberno do Estado non fai nada, fágano vostedes. Dicio Aznar, quen pode hacer algo que haga? E vostedes que prefiren? Están instalados no infantilismo, nese berrinche absoluto, porque realmente son uns vagos. E non queren facer nada. Dende a Xunta non piden estas competencias en materia ferroviaria porque prefiren estar chorando, están instalados nesa pataleta constante e non facer o que deberían estar facendo, que é loitar polos intereses dos galegos e as galegas. Nos estamos intentando conseguir algo? Sí, por suposto. Estamos en Madrid e estamos debatindo e estamos conseguindo cousas. Que fan vostedes? O PP en Madrid está instalado no non absoluto a todo. E entón así que se consigue absolutamente nada e traen a esta Cámara este tipo de mocións non para falar de competencias de tren, nin para falar de trens, para falar de outras cousas completamente diferentes. Nós estamos aquí para defender os intereses da provincia. Vostedes díganme que fan. Grazas. Moitas gracias. Turno de peche, señor Mejide. Señor Rivera, a única pulsera que levo é unha que pon Lugo, precisamente, casualmente. Non sei as que anda visto, os que anda mirando vostede, porque na miña muñeca, polo menos, non están. Non porque non o sinta, pero non me fai falta facer ostentación delo. Que ten que pasar, señores do BNG, señores do Partido Socialista, para que pidan perdón, para que recoñezan que isto non é xusto, democrático nin decente, o que está pasando neste goberno nacional e o que está facendo este goberno nacional con Lugo? Que ten que pasar? Eu pregúntolles, que máis ten que pasar? Falaba de disco duros o señor Rivera, pero como pode tocar os discos duros cando o disco duro que citaba ou que contiña conversacións do presidente nesta trama mafiosa saliu escondido nas mallas dunha prostituta actriz porno que estaba co exministro?
Pero estaba vostede, de verdade, vostede pode falar de discos duros? Miren, o que pedimos é o compromiso para que o Goberno do Estado invirta en Lugo, invirta na provincia, que é o que necesitamos. E vostede paren de maquillar o que non ten forma de tapar. Moitas gracias, señora Mejide. A verdade que rematou usted bastante mal o debate deste punto, que pensaba vir como estrella e acabou un poquillo fora de lugar e nervioso. Volve outra vez a recurrir a los tópicos. Pois ande que desas palabras de 4 letras, mira, ustedes non teñen historial, Se quero que eu xa tiña algúns anos, pode recordar algún historial dese. Seguro. Non se preocupe, que podémolo facer. Podemos facer un dossier deso. Pero, mira, non lle vou decir deso. Vou dicir alguna cousa que, de verdad, eu non sei como pode mentir con ese desparpajo. Eu espero que algún día non o teña que pagar, porque ustedes son destos creyentes que van al cielo, non? Pois espero que alguna porta lle diga ao chico, tú tens que pagar un purgatorio previo, porque se non, Dios mío, tú aquí non podes entrar. Mire, primeiro, que eu creo que hai que ser respetuoso cas persoas. Igual que eu, pode estar de acordo ou non, e se digo que vou a traer esa moción, pero eu sou respetuoso ca señora Candia. Totalmente respetuoso. Usted non. Usted acaba de acusar aquí a don Isabel Pardo de Vera de non sei que cuantas cosas. Oye, mire, don Isabel Pardo de Vera foi nomeada presidenta de Adif polo Partido Popular. Mire os datos. Mire os datos. Foi presidenta de Adif, hombre, o dice de ela sabrá que ela nombrou Partido Popular. Partido Popular. Así que, señora Mejide, diga usted esas cousas. Logo, ven aquí que se nunha visita destas de propaganda, como o señor Feijóo, cando dixo se Zapatero non foi ao AVE, fago eu con fondos da Xunta. Iso é engañar, igual que ustedes dixeron que iban a gastar 6 millóns de euros na Ronda Leste, sabendo que non iban a consumir ningún solo euro, porque non podían, pero viñan aquí para mentir, engañar os lucenses, a ver se acaban máis votos. Claro, esa é a súa especialidade. As infografías que dixo o ministro que sacou usted aí non valen para nada porque non terían soporte ningún detrás, nin os estudios económicos, nin os proxectos, non tenían nada de nada de nada. Infografías dunha presentación como pode ter calquera. Igual que estes planos de planta, que evidentemente só teñen eso para poder presentados nunha presentación pública aos medios de comunicación e nada máis. E nada máis. Donde está a retención de crédito deses 1.600 millóns de euros? Porque bla, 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 sí, moi ben. Donde está? En que partida? En que acordo do Consello de Ministros? Porque esa cantidad de dinheiro ten que ir a acordo do Consello de Ministros. En que acordo do Consello de Ministros do Goberno do PP acorda destinar 1.600 millóns de euros para esta obra e, ojo, con retención de crédito. Porque se non hai crédito retido, eso non se pode gastar. Iso primeiro. Segundo, ustedes, que, home, eu supoño que moita xente se fai caso, porque cando exageran tanto a xente non te cree. Quen foi a ministra que lle quitou a doble vía Zamora-Ourense? O AVE. Quen foi a ministra que quitou, que, por certo, publicou no medio de comunicación, se dixen aquí outra vez, galego, publicou no con os desastres de la ministra señora Ana Pastor. 140 kilómetros de doble vía que se eliminou entre Zamora e Ourense. E agora queda vía única. Iso é un logro do Partido Popular. Quen foi o que deixou caducar a declaración de impacto ambiental de Canaval cando que deixara o ministro Blanco xa superada a fase de alegacións? Quen o deixou caducar? E quen resolveu o contrato de intermodal? Agora sí, todo eso estáse facendo. A pesar de vostedes. Vostedes perderon a iniciativa do tren. Ustedes iban moi comodiños por aí, pero o alcalde de Lugo, que traballa máis que fala, usted fala máis que traballa. El traballa máis que fala. Que é de gran diferencia. E traballando como unha formiga foise onde facía falta ir. Secretaría de Estado, presidente de Renfe, etcétera, etcétera. E como? Pois non decir titulares como esos 1.600 millóns que non existen e non vale para nada. Non, vamos a estudiar realmente cales son as posibilidades e cales as necesidades de Lugo. E con eso tomar as decisións que correspondan. Pero, hombre, por que non falan ustedes da deuda que ten a Xunta de Galicia con Lugo?
que é multimillonaria. Por que non falan deso? Por que non falan vostedes dos pontes? Pero, de verdade, é que hai que ter vergonza. Falar do ponte de Pedrafita, que se fixo con unha rapidez espectacular, e ainda non saben vostedes, non acabaron sequera o proxecto da carretera de Caurel, que se devasou no mesmo tempo. Ainda non acabaron o proxecto. E que conto nos veñen contar aquí? De verdade, señora Meijide, non me extraña que a veces usted teña dificultades para manter o tono. Non me extraña, porque que tanta mentira xunta acumulada e tanta manipulación, pois, home, ten un límite. Non collen no baúl todas esas mentiras. De verdade. Estos son as realidades, non o que vostede dice nin acusa. Isto é a realidade. E mentras non haya outra realidade aquí en Galicia que demostre o que iban a facer, onde está esa famosa legislatura do rural, que se dixo 2 veces? Onde está? Que hubo? 4 chorradas de unha aldea modelo. Que é iso? A canto territorio de Galicia beneficiou? Canto emprego creou? Canta xente asentou no rural? Canta industria? Canto empleo? De verdade. Se tuveran un pouquiño de vergonza política, non farían estes debates que fan vostedes. Por lo tanto, señora Meijide, eu de verdade, usted ten todo o dereito do mundo a decir o que queira no debate político, pero tamén os ciudadanos teñen, eu creo que así o van facer, o seu dereito a non creelo, que é o que está ocorrindo, porque se o creeran xa estábamos noutra situación política e ainda non estamos. Moi ben, pois sometemos a votación a iniciativa do Partido Popular sobre o ferrocarril. Votamos. Votos emitidos 21, máis un telemático 22, votos a favor 11 e un telemático 12, votos en contra 7, abstencións 3, queda, por tanto, aprobada esta proposta do Grupo Popular. Pasamos ao punto número 11, dación de conta dos acordos da Xunta de Goberno relativos á modificación e sustitución de investimentos incluídos no Plan de Diputación de Cooperación cos Concellos 2025 polo Concello de Monforte de Lemos. Dación de conta das resolucións de presidencia adoptadas durante o mes de maio de 2025. Comunicacións de presidencia que non hai. E rogos e preguntas. Hai 2 rogos. O primeiro deles o formula don José Demetrio Salgueiro. Ten a palabra. Gracias, señor presidente. En este caso, este rogo refiérese a unha carretera provincial no Concello do Vicedo, a Lugo P6405, na que un treito de 1,3 km dende o punto kilométrico 3500 ao 4800, pois está sin rematar, non? Está sin executar esa parte que une ca LU 862. É o acceso á praia de Xilloi. Este grupo provincial xa ten trasladado esta situación ao pleno desta institución facéndose eco dun acordo unánime do Concello do Vicedo en novembro. En aquel momento díxose que se iba a arreglar, pero arreglouse en aglomerado outra parte da mesma carretera, non o final desa carretera que é a unión, como digo, coa LU 862. Recentemente, fai un mes aproximadamente, no mes de maio, a Alcaldía volvía a presentar unha proposta que contou de novo co apoio unánime de todos os grupos políticos do Concello de Vicedo para solicitar o arranxe deste treito á institución provincial titular da vía. A vista do exposto, o Grupo Provincial Popular solicita ao Goberno da Diputación de Lugo que execute o antes posible o arranxo en aglomerado do treito da vía LUP 6405 que vai dende Vilasuso ata a LU 862 entre os puntos kilométricos 3500 e 4800, dando cumprimento ao acordo plenario adoptado o 28 de maio de 2025 no pleno do Concello do Vicedo. Moitas gracias. Gracias, señor Demetrio. A ver, eu creo que vostede chega tarde, porque efectivamente se fixo unha parte e outra parte se está prevista, por tanto, non fai falta que a pida. E tamén lle quero dicir unha cousa, usted fixo referencia a acordos do Pleno, en fin, porque pon rogo non fai falta eso, que se ponga moción. Pero o señor alcalde
do Vicedo estuvo aquí diputado un mandato e non acordo, hai que buscar, pero non recordo que haya pedido nunca nada para esas estradas. Agora está un pouco nervioso, porque ve que hai outra xente que xestiona cousas para o Vicedo e por eso lles encarga que fagan estas cousas a vostedes aquí. Bueno, don Clemente Iglesias ten outro rogo. Ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bo día, diputados e diputadas provinciais. Máis de 170 veciños e veciñas de Muras, un de cada tres, teñen asignado unha reclamación, que teño aquí, 170 solicitudes, dirixidas á Diputación Provincial de Lugo, solicitando que acometa de forma urxente a reparación do pavimento de varias estradas de titularidade provincial, que se mellore a súa sinalización e o seu mantemento e se programen debidamente os traballos de limpeza das marxes. A vista do exposto, este Grupo Popular solicita ao Grupo Provincial que atenda a reclamación dos veciños e veciñas adoptando as medidas oportunas para corrixir estas deficiencias no firme das estradas, na mellora da sinalización e o mantemento periódico das vías provinciais ao seu paso polo Concello de Muras. Moitas gracias, don Clemente. Tamén lle digo, esta casa, a Diputación Provincial, está comprometida con todos os concellos. Pregunte cantas obras vamos feito, por exemplo, en Castro de Rei ou en Muras mismo. Lá vamos feito bastantes obras. Por tanto, non se preocupe que estaremos atentos a todos os concellos onde haya necesidades. En cuanto ás firmas, home, se quere me explica como recolleron as firmas, porque eu desas cousas non sei, non sabe. Non sei como se recollen as firmas. Entonces, se quere, como explica. Moitas gracias. Primeira pregunta, don Antonio Meijide, ten a palabra en relación con corregir unhas deficiencias da estrada LUP 1201, en Castro Verde. Bueno, me han dicho que era usted. ¿Qué quiere hacer? Señor Balado. Muy bien. Gracias. O asfalto da vía provincial LUP 1201, o seu paso polo Concello de Castro Verde, derrétese co efecto da calor. Unha situación da que xa advertimos o pasado verán, poucos días despois de ser renovado o firme da vía. O derretemento provoca, por un lado, que os usuarios da vía, tanto os vehículos como os peóns, se queden pegados ao asfalto e, por outro, que se vaya desfacendo o firme que, co paso do tempo, dará lugar á creación de novas fochancas. Á vista do que se expón, este grupo formula a pregunta consistente en saber que actuacións ten previsto o Goberno provincial para corrixir as deficiencias da estrada provincial LUP 1201 ao seu paso por Castro Verde, derivadas do derretemento do asfalto co calor. Gracias. Moitas gracias, señor Balado. Don Pablo Rivera ten a palabra para dar resposta. Sí, pois, efectivamente, houve un exceso de emulsión no rego dese vial, e co calor, pois, efectivamente, está pegadizo, así que se deron instruccións por parte do propio presidente o Parque Móvil para que se bote algo de árido e con eso subsanar un pouco o feito de que o vial quede pegadizo. Moitas gracias. Gracias, señor Rivera. Don señor Balado, non quere repreguntar. Moitas gracias. Agora sí, don Antonio, segunda pregunta. Moitas gracias, presidente. Moi rapidamente. Fai uns meses falouse dun presunto pelotazo urbanístico por parte do presidente por uns terrenos que se venderan no ano 2007 con unanimidade dos partidos que formaban parte naquele entonces de Suplusa, pero que estuveron durante 18 anos, pois, vamos a decir que aletargado a súa evolución urbanística. Agora parece que se retomou a evolución deste plan parcial, contratouse unha arquitecta para o desenrolo urbanístico, para mellorar, para reformar o proxecto, xa se pagou esa factura e, polo que entendemos, máis a impulsar a construción destes inmobles. Si ben é certo que o particular que no seu día comprou os inmobles ofreceu a posibilidade, a través de escritos e tamén en sede judicial, de seguir
ou devolverlle os cartos que leva o casi 1 millón de euros que ten a Diputación dende hai anos no seu poder por esa compra que non fructificou. Ben, dito isto, o alcalde de Lugo anunciou que non estaba a favor da construción no entorno do Rato. Por eso nos preguntamos, como alcalde, presidente da Diputación, perdón, alcalde e deputado provincial, si isto vai ter influencia nos plans que ten o goberno provincial para esos terreos, si pode condicionar a evolución urbanística ou a construción destes terreos por parte da Diputación e se van a ter en consideración a opinión dos veciños tamén. Moitas gracias, señora Mejide. En primeiro lugar, aquelas cuestións que tiña que preguntar ao alcalde de Lugo, pois terán que facelo no Concello. E isto vou dar resposta eu, porque, hombre, eu creo que hai que entender as cousas cando as explican, non? E vou explicar, lógicamente, por respecto a todos os diputados, pero tamén aos veciños de Paradai. Tamén aos veciños de Paradai. Isto nace cando gobernaba o Partido Popular e a víspera de cambio de presidente, en 2007 os documentos están aí, dá o mismo dar a cabeza que non, os documentos están aí, a víspera de toma de posesión, o señor presidente de entonces, do Partido Popular, asina a venta de un montón de parcelas, me dá igual o número, pero un montón, a un señor a cambio de en torno a uns 3 millóns de euros. No acordo vai que pagará un adianto de 900.000, números redondos, para que a Diputación de Lugo faga un plan parcial de recalificación dunhos terrenos. E, cando eso se produzca, pagaría a diferencia. Bien, a Diputación, con un pouco éxito, intentou un par de veces, non se logrou, e agora estamos intentando por terceira vez, e eu espero que esta vez sí. Pero usted fala, na súa iniciativa, de construir vivendas no entorno do Rato. E a Diputación nin construiu, nin vai construir, nin vai promover ninguna vivenda no entorno do Rato. Ninguna. Porque hai que diferenciar entre facer un plan parcial e recalificar uns terrenos con construir. Unha cousa é urbanizar e outra cousa é edificar. Son cuestións totalmente diferentes. Por tanto, que sepan os veciños de Paradai que a Diputación non ten ninguna intención de construir ningún edificio en Paradai. Ningún. O que vai facer é o que ten firmado desde o ano 2007, que é facer un plan parcial para declarar urbanizables unhos terrenos. Ese é o que se vai limitar a Diputación de Lugo. Non vai a facer ningún tipo de edificio, ningún, de ninguna clase. Por qué? Porque nós non somos promotores. Por tanto, o que vamos a facer é ese plan parcial para que esos terrenos pasen da calificación que teñen neste momento a outra calificación diferente. Pero ni siquiera vamos a facer calles, porque eso ten que facer quen desarrolle despois eses terrenos. Ni siquiera eso. Por lo tanto, limitámonos a facer o plan parcial. Espero que isto quede claro para todos, pero sobre todo para os veciños de Paradai, que a Diputación nin construiu, nin vai construir ningún edificio nese entorno. Non sei que repreguntar. Sí, ademais, para darlle a razón, que a verdad estou casi de acordo no 80% do 90% do que dixo. Si é certo que non vai a construir a Diputación, pero vai impulsar o plan parcial, que é o paso previo á edificación. Eu pregúntolle moi simplemente, a vista de que o propio, a persona que comprou os terreos deixou aberta a posibilidade de devolver os cartos e retrotraer esa operación urbanística, valora o equipo de goberno a posibilidade de devolver os cartos e non desenrolar urbanísticamente ese entorno do Rato? Gracias, señora Mejide. Mire, nós defendemos o interés público, non o interés particular. E, por tanto, non vamos a pagar a nai de 900.000 euros cando debemos cumplir algo que está firmado por outros, pero vamos a cumplir. Vamos a cumplir. E, por tanto, non vamos devolver diñeiro a ningún porque nos sale moito máis barato a esta institución cumplir o acordo que facer outra cousa. A partir de aí, non é obligatorio construir, non é obligatorio, señora Mejide. Dígalle usted a ese señor que non construya, que o deixe aí, sin problema ningún. Nos vamos a cumplir que a nosa obriga, que é elaborar un plan parcial, que é o que está asinado e que, por tanto, vamos a facer. Uns cumplimos e outros falan.
Nada máis, moitas gracias, levantamos a sesión.